Pois moi boa tarde a todos e a todas, os presentes, compañeiros, compañeiras, o público que nos acompaña e a todas aqueles veciños e veciñas que poden vernos a través da canle de YouTube, que sabemos que en determinados momentos son moitos. Arrancamos esta sesión plenaria a 6 do 2025 con varios asuntos, a 9 do 2025 con varios asuntos na parte resolutiva, 6 puntos, pero antes de comezar a sesión, gustaríame darlle a palabra ao compañeiro Alex, concelleiro de Tráfico, porque nos gustaría guardar un minuto de silencio, pois por un compañeiro policía local, non deste concello, pero que faleceu en acto de servicio e queremos facer ese minuto de silencio e el vai argumentar o porqué dese minuto. Alex? Sí, boas noites a todos e todas. Bueno, propomos a realización hoxe aquí neste pleno da Corporación dun minuto de silencio en lembranza de Eusebio Cuesta Vázquez, axente da Policía Local de Monforte de Lemos, que faleceu o pasado sábado nun fatal accidente en acto de servicio. A realización deste minuto de silencio, ademais, xurde da iniciativa do noso oficial xefe da Policía Local. O xente falecido tiña unha vinculación con Salceda, xa que foi compañeiro do oficial xefe cando este se atopaba en comisión de servizo en Monforte de Lemos e foi tamén compañeiro na Academia Galega de Seguridade de outro dos nosos axentes. Polo tanto, vamos a agardar, se vos parece, ese minuto de silencio. Pómonos de pé. Samuel, que está hoxe aquí presente en representación da nosa Policía Local, eu quero agradecerche no nome de todos os que formamos a corporación, non só a ti, sino o resto dos compañeiros, o servicio e a labor que facedes diariamente, moitas veces pouco recoñecida, pouco agradecida. De verdade, no nome de todos, gracias a ti e gracias ao resto do persoal que forma a plantilla da Policía Local polo servicio que facedes aos veciños e veciñas de Salceda. Gracias. Agora sí, damos comezo aos asuntos da convocatoria, a parte resolutiva. O primeiro dos puntos, a aprobación da acta da sesión anterior. Solo hai unha acta do pleno con data 29 de maio, en sesión extraordinaria. O motivo daquela convocatoria foi a aprobación do convenio dentro do mes de maio entre Confederación Hidrográfica Miños Sil e o Concello de Salceda de Caselas. Extraordinario porque non é necesario por prazos. Celebrouse de 8:30 a 9 da noite e se tedes algunha obxección a esta acta, cedovos a palabra. Partido Popular, Movemento Salceda, PSOE, Grupo Mixto BNG. Votamos, pois, esta acta. Votos a favor? Unanimidade. Pasamos ao punto 2 da parte resolutiva. O expediente 938/2025, aprobación inicial do orzamento para o exercicio 2025. Como coñecedes todos os aquí presentes, esta é a segunda vez que se trae nos asuntos da convocatoria a aprobación inicial do orzamento para o exercicio 2025. A primeira foi rexeitada polos grupos da oposición, a segunda
a ocasión na que se trouxo este documento, decidín retiralo como presidenta da orde do día, posto que despois da ausencia da representación do Partido Socialista incorporouse a esta sesión plenaria un novo compañeiro. Óscar necesitaba tempo para estudar un documento técnico como este, así foi, concedeuse o tempo suficiente non só para que estudara, sino para que o proceso de negociacións entre o grupo de goberno e o grupo de esquerdas que forma a oposición seguise cas negociacións para chegar precisamente a ese punto de encontro. Xa se debatiu, é o mesmo documento, non muda, polo tanto, no lugar de dar 10 minutos como se dá habitualmente, porque os asuntos económicos son 10 minutos, darei 5 minutos de quenda a cada un dos portavoces. Empezamos pola exposición do punto, neste caso, Alex, el Movemento Salceda. Perdón, alcaldesa, o reglamento dice ben claro, non especifica que se viu unha vez, dúas ou tres. Di que o debate dos orzamentos son 10 minutos. Entón, pídolle que cumpla co reglamento. Repito, non especifica que se viu unha vez o pleno, 2, 3 ou 4. Pon claramente, os debates sobre os orzamentos son 10 minutos. Bueno, Joaquín, pídolle que cumpla co reglamento que usted mesmo aprobou. E eu pídolle que, para empezar, respeta a presidencia e pida a palabra, como fai todo o mundo. Pero, bueno, é certo que nos ten acostumbrado a esta forma de proceder, facendo o que considera. Non, o punto está debatido, hai moitos puntos na orde do día, polo tanto, o documento non muda, non entendemos. Eu, polo menos, non entendo como presidenta que se xan necesarios 10 minutos. Pero que eu non teño, ademais, ningún problema. Necesito os 10 minutos? Ocupe os 10 minutos. Portavoz, Movemento Salceda. Pois sí, bueno, vamos co debatir unha vez máis a aprobación inicial do orzamento para exercicio 2025. Bueno, como ben xa dixo a alcaldesa, este documento xa foi debatido no pleno ordinario do mes de xuño, que se celebrou o 3 de xullo de 2025, e tamén estaba prevista o seu debate, que se retirou no pleno do 31 de xullo de 2025. Bueno, xa está debatido, xa expuxen aquí as liñas xerais deste orzamento, pero bueno, sí que creo que é importante repetilas e para que todos e todas sepamos da importancia deste documento, non? Un documento que alcanza os 7,5 millóns de euros e que está centrado, sobre todo, e os grandes aumentos están no social e no medio ambiente. En primeiro lugar, como sempre, gusta agradecer o traballo elaborado polo Departamento de Intervención. Xa o dixen varias veces e hasta que non estás aquí dentro e o ves día a día non te das conta do gran traballo que custa levar adiante este documento, non? Al final nos miramos aquí tablas e miramos números, cifras e non nos facemos a idea das horas e horas que custa levar isto adiante, non? Por lo tanto, un gran traballo do Departamento de Intervención. Como decía, trátase un orzamento que incide no social, un orzamento que na partida de benestar social aumenta un 30% e chega ata 1.432.000 euros, casi 1,5 millón de euros que imos a dedicar ao social. Nese gran partido social, bueno, a subida máis importante, o servizo de atención no fogar, no? que por desgracia nas últimas semanas estivo tan orde do día e que sube hasta os 734.259, un aumento do 27% para poder facer esa nova licitación e aumentar prolongar o servizo. E tamén, pois, ademais de, claro, o resto do diñeiro vai ser en novos servicios, no? Que queremos crear e que creemos que van a beneficiar ben a toda a ciudadanía, no? A Aula 21, campamentos gratuitos que xa se puido ver que xa se empezaron a realizar, a colaboración coa Aula Señora da Revolta, ou tamén o servizo Apaxar, no? O servicio de atención psicolóxica, esa importancia que moitas veces non lle damos e que tanto ten a saúde mental. Outra subida importante que, ao final, pois, redunda no día a día e nos servizos de veciñanza é o capítulo 1, o capítulo 1 de persoal. O capítulo 1 que
pasa de 1.900.000 a 2.400.000, casi a 2,5 millóns de euros que o Concello de Salceda gasta en persoal, no? Outramento tamén do 30%, que ademais de aumentar o que marcan as tablas salariais, pois incluímos novos postos no listado de persoal laboral, como pode ser a técnica de medio ambiente e ordenación do territorio, ou tamén a oferta de emprego público que vamos a lanzar, pois na que se procura pois cubrir postos vacantes como a de técnico de administración xeral ou a conserxería do pabillón, no? Ademais de outras máis prazas vacantes que a idea é ir sacando pouco a pouco ao longo dos seguintes anos. Evidentemente, estas prazas hai que dotalas orzamentariamente, non son gratis, polo tanto, dai que aumente o capítulo 1. Un capítulo 1 que ademais un orzamento que tamén se centra nos investimentos, investimentos importantes que podes ver no anexo e que ao final o protagonismo prácticamente leva ao saneamento de Entenza, que nas vindeiras semanas, por sorte, vamos a poder arrancar dotado con 875.000 euros. Terceira fase da Praza de Abastos tamén con 130.000 euros, cambio de césped no Peón Redondo 240.000 euros ou a adquisición do solar na Devesa con 82.000 euros, ademais de demandas sociais e demandas da veciñanza, como é a pavimentación e a mellora de toda a contorna do IES Pedrarrubias con 60.000 euros. Ademais de tamén facerlle caso á infancia e a mocidade e dotala esas peticións que nos fan coa reforma do Parque Infantil Reina Aragonta. Incluímos tamén, a parte destas execucións, tamén proxectos de futuro. A redacción do proxecto de apertura da nova rúa entre a Rúa Brasil e a Praza do Concello ou a rehabilitación do edificio da Cámara Agraria. E tamén incidimos no eido social e no eido dos colectivos, no tecido asociativa. Así facemos unha reorganización das distintas subvencións nominativas e aumentamos diferentes entidades que nos últimos anos a verdade é que viñan demandando e ao final o seu traballo e o traballo que fan en beneficio deportivo e en beneficio da cultura así o demandan e así o merecen. Deste xeito, os Entroidos da Feira e o do Castro Barreiro contarán cunha subida de 1.000 euros cada un e tamén no eido deportivo o Club Baloncesto Caselas e o Club Balonmán Caselas recibirán un aumento de 1.000 euros. Así, incluímos un novo colectivo tamén a recibir subvencións nominativas como é o Club Badminton Caselas, que tamén contará cunha aportación municipal de 1.000 euros. A parte desto, tamén unha partida que incluímos que é o proxecto Estela, que para aumentar ese espacio cardioprotegido que contamos no Concello de Salceda. Xa contamos con 7 desfibriladores, pero queremos achegalos a todas as parroquias e que, alcanzar canta máis xente, digamos que protegida e cardioprotegida, evidentemente mellor. Al final, estos son cartos que, se conseguimos salvar unha vida, sempre van a ser moi baratos. Un orzamento importante, o máis alto da historia de Salceda e que, ademais, conta con todos os anexos, toda a documentación que podes consultar e seguramente consultastes. Conta con informes favorables e, o máis importante, un orzamento sin ningún tipo de subida de impostos. Si tiveramos máis ingresos, tanto ingresos municipais directos e indirectos, como, ao final, a financiación do Estado, que sempre non chega nada, ou a financiación da Xunta de Galicia, todos poderíamos realizar maiores investimentos, maiores servicios e, ao final, beneficiar un pouco máis a toda a veciñanza de Salceda. Este é un pouco resumen do orzamento, parecido que xa comentei na anterior vez, e deivos o turno de palabra ao resto de grupos. Partido Popular. Boas tardes a todos e a todos os veciños que están aquí presentes e as que nos siguen a través da canle de YouTube. Ben, estamos con un punto que despois do teatrillo da alcaldesa do último pleno, teremos aquí de novo. A primeira vez se vi no pleno do 3 de xullo. Ben, que mudou desde fai 56 días para cá? Nada de nada. Si, únicamente que a presencia dos dous representantes do Partido Socialista que non viñeron naquele pleno, o único. Porque, mire, os mesmos erros o mantén. Siguen mantendo, na proposta de alcaldía se fai mención ao informe de intervención que nada ten que ver con este orzamento, sigue o mantendo.
Si a alcaldesa sigue engañando, yo ahora digo sí que sigue engañando porque xa se lle dixo naquel pleno, donde sigue insistindo, e así está recogido na memoria, co 9% que aporta o Concello ao capítulo de investimentos é superior ao 91% que aportan o resto das administracións. Chámase Diputación, chámase Comunidade Autónoma, chámase Administración Central. Pois RQR sigue mantendo o mismo. Eso sí que se engaño, alcaldesa. Porque poden entender que a mellor podía ser un erro, pero sigue mantendo na memoria que o 9% é superior ao 91%. Sigue mantendo o castigo a Caselas por ascender. Minóralle a subvención de 18.000 euros a 15.000 euros. Sigue mantendo a mineración da subvención ás escolas deportivas. Lembremos que as escolas deportivas manexan aproximadamente 400 veciños e veciñas, na súa maior parte nenos e nenas. É curioso, como ben reconoceu ou manifestou a alcaldesa, ahora dirán os grupos Partido Socialista e BNG se é certo ou non, que esta reducción, tanto o Caselas como as escolas deportivas, foi consensuado co visto bo destes dous grupos. Nada se fala das 14 plazas vacantes. Nada. Si, salvo a do Dedazo. A do Dedazo se mantén unha plaza de conserxe que deu a dedo a señora alcaldesa sin darlle participación ao resto dos veciños e veciñas de Salceda para que poderan optar a esa plaza. Seguimos tendo o nivel de privatización nunca tan alto como hasta ahora. Jamás hubo este nivel de privatización dos servicios do noso Concello. Seguimos sen ter resposta ás indemnizacións que hai que darlle aos traballadores, pagarlle aos traballadores do Concello por sentencias que ganaron. Só dixemos en dito pleno que se desglosase do capítulo 1 de gasto de personal cuál era as indemnizacións, cuánto eran indemnizacións que hai que abonarlle a estes traballadores. Nada se fala ou nada se contempla do estado da débeda. O que hai que devolver do préstamo a proveedores que ustedes formalizaron no 2023 a unha media de 352.000 euros anuales a partir do ano 28. Non hai ninguna planificación respecto a como se vai a facer frente a esa devolución de préstamo. No anexo de investimentos, miren, nos investimentos seguimos sin falta de previsión, e menos ainda decir de planificación de investimentos bianuales ou trianuales. Se sigue traballando a base de ocurrencias. Nada se contempla dun plan xeral. Nada se contempla da circunvalación que se aprobou neste pleno unánimemente, circunvalación para darlle mellor servicio aos veciños da Feira, Barreiro e a Picoña. Nada se contempla do acceso ao crack Reina Aragonta. Da creación de solo do chan industrial, nada se contempla. Investimentos para o novo pabillón, nada se contempla. Por lo tanto, señora alcaldesa, non entenderá que lle demos o apoio a estes orzamentos. E quería aproveitar para dar resposta a varias manifestacións que se fixeron aquí en dito pleno. En concreto, decía o señor Alejandro da magnífica xestión que fixeron por obter 1.400.000 euros de subvención no capítulo de inversión. Mire, como ben dixo a señora alcaldesa, tamén dixo o señor Salustiano, e o sabemos todos, esas subvencións, na súa maior parte, veñen dadas, porque xa nos corresponden. Ao veciño de Salceda xa lle corresponde esa subvención. É certo que hai outro tipo de subvencións, chámese da Diputación, chámese Goberno Central, chámese Comunidade Autónoma, que os gobernos de turno pois quitan unha línea de subvencións que optan todos os concellos que estén dentro de comprar os requisitos, presenten a Diputación e, en función a puntuación, pois obteñen subvención ou non. Pero na maior parte, estes cartos veñen dados. Por lo tanto, señor concelleiro, se usted se quer botar flores, non hai impedimento. Pótese as flores que vostede queira. Que sería unha boa xestión? Que é o que non está a ocurrir ahora mesmo aquí neste concello. Mira, como dicía antes, o nivel de privatización de servicios o máis alto jamás visto. Uso da maquinaria do concello por empresas externas. Eso sería unha boa xestión, señor concelleiro de área. Contratación, adxudicación a dedo. Nin cumplindo o pacto de investidura co Partido Socialista e o BNG.
donde recollían eso. Pois sigue a alcaldesa, señora Partido Socialista de BNG, o sigue mingoneando neste aspecto. E ustedes o permiten. E tamén nos recollen diversos informes de intervención sobre os fraccionamentos do contrato. Eso tamén sería unha boa xestión, señor conselleiro de área. Este documento, orzamentos do 25, estamos a finales de agosto do 25. No mellor dos casos, se o aproban, entrará efectiva a partir do 1 de novembro, 2 meses. O sea, ti me estás falando do 26 e ainda estamos falando do 25. Eso tamén sería unha boa xestión. Ou que dicir das facturas que deixaron sin pagar. Partíamos de cero, como ben dixemos naquel pleno, cero, entre comillas, desde febreiro do 23, estamos a agosto do 25, 2 anos e medio máis tarde, e resulta que xa deixaron ustedes sin pagar máis de 1.250.000 euros. Decía tamén, señor Salustiano, e corríxame, señor Salustiano, se non recollín tal como usted manifestou, dicía nese pleno, no reparto dirixido aos concellos, creo que se refería pola Xunta, xa se encarga o Partido Popular de repartilos ao seu xeito. Eu creo que dixo eso, máis menos. Pois miren, como se leva dito varias veces, vamos a repostar. Nos 45 anos de autonomía, 41 gobernou o Partido Popular. O Bloque gobernou un 4 en coalición co Partido Socialista. Ese é un feito. Fai un ano e medio aproximadamente, hubo eleccións autonómicas. E o resultado foi moi claro. Un 47% dos galegos decidiron que gobernase o Partido Popular. Non dirá vostede que a maioría dos galegos son ignorantes. Creo que vostede non pense eso. Pero o resultado aí está. E lle vou dar un exemplo relacionado con este tema. No nomeamento do señor Zapatero como presidente do goberno, o BNG exixiu, entre outras cuestións, que un se lembre, investimentos para a Plaza de Besa, aquí en Salceda, e investimentos para a plaza, creo que chaman Plaza do Concello, Plaza do Seixo, en Tomiño. Curiosamente, en eses dous concellos, naquela gobernaba o BNG. Eu xa non digo que pediran para concellos donde gobernara o Partido Popular, pero nin do PSOE, nin ningún outro partido de esquerdas. Vostedes pediron onde gobernase o BNG. Por tanto, señor Salustiano, non nos veña usted con este tipo de milongas, que a verdad que lle queda moi mal, moi mal. E remato xa, señora alcaldesa, creo que estou un tempo, remato. Ben, a parte de un dato importante, que non sabíamos esa, verdad, de que usted reconoceu que a mineración das subvencións ao Caselas e as escolas deportivas foi consensuado cos demais grupos, que cos demais me refiro Partido Socialista e BNG, menudo papelón lle deixou a ustedes. En reducción ás escolas deportivas e ao Caselas. Pois, dicía usted que nós non recollemos o borrador destes orzamentos. É certo, non o recollemos. Pero mire, señora alcaldesa, nós non estamos para darlle ningún titular na súa prensa oficial. Nós non estamos para darlle ningún titular. Vostede mesmo reconoceu fai un mes, neste pleno, cando batíamos o tema do saneamento de Entenza, vostede dixo o seguinte: tomará a decisión cos partidos que a nomearon a alcaldesa. Para que quería entrar no seu borrador? Para darlle un titular de prensa? Non, con eso non conte. Acorde usted os orzamentos e os demais puntos que usted considere, o saneamento de Entenza, ou os que te queira, ali entón, este mismo ignora que estes 6 conselleiros representamos un 44% dos veciños de Soutelo, de Salceda, perdón, usted ignorios. Usted igual, ignorios, porque eso non ten importancia ninguna. Gracias polo tempo, alcaldesa, que por certo me correspondía. Partido Socialista. Bueno, boas tardes a todos e todas aquí presentes e os que nos seguides desde YouTube. En primeiro lugar, quería agradecer a boa acollida que me destes o primeiro día, que sempre de agradecer. Poñer en valor o traballo que aquí facedes, xa que non é fácil. E dicir que estou aquí para traballar, mellorar o benestar dos veciños e veciñas de Salceda, e niso vou poñer o meu empeño. Con respecto ao segundo punto do día,
Decir que temos varias exixencias e que queremos que se cumplan, como, primeiro, un plan de execución de saneamento de todas as parroquias de Salceda, é dicir, un plan de saneamento integral do Concello. En segundo lugar, o estudo de execución de varias actuacións nos viais, como o enlace de Picoña e San Xurxo coa vía rápida no Alto da Forca, a circunvalación xa dita polo compañeiro en Santa María coa rotonda do Vial no campo de fútbol da Gándara. En terceiro lugar, queremos aprobar aquí en pleno un mapa de medidas estruturais e axustes económicos xa postos en marcha na anterior legislatura pola nosa compañeira Verónica. E, por último, realizar as xestións e exixencias que sexan necesarias para mellorar o transporte público de viaxeiros de Salceda coa súa área metropolitana. Isto é todo pola nosa parte, nada máis. Moitas gracias. Grupo Mixto. Grupo Mixto BNG. Vou ter que misturarme. Gracias, señor Troncoso, señor Núñez Troncoso, por lembrarse de min. Podo decirlle que eu non participei en absoluto na redacción deste proxecto de orzamentos. Digo, por se lle acaba algunha dúbida. Hai un señor concelleiro e hai un equipo de goberno que son os responsables, por eso traen este pleno. Os orzamentos que se traen hoxe non son os orzamentos do BNG, non son os orzamentos do BNG. Os orzamentos do BNG serían bastante máis ambiciosos do que creemos que son. Agora, dito isto, nos preguntamos que opcións cabe. A opción do Partido Popular que desde o 2007, cantos anos levamos? 20 algo? 18. Cantas veces negociou o Partido Popular uns orzamentos para intentar sacar algo? Non sei cantos orzamentos houve, eu contei 7, non sei se houve algún máis, non nos di localizado todos. Eu entendo que o Partido Popular non está para normalizar unha negociación de orzamentos, porque o Partido Popular quere todo ou nada, é indudable. O Partido Popular quere a cadeira da presidencia deste salón de plenos e non o ten, pero acaba de dicirlo vostede, porque teña o 44% e o resto é o 56%, é así de simple, os números dan, non? Dito isto, nós sentámonos con moitas dificultades, tamén hai que dicirlo, a falar de orzamentos e a falar de compromisos que a nós nos parecen de moito peso. E eu creo que a vostede tamén debía parecerlle de moito peso porque algúns acaba de nomealos. Temos, por unha banda, o proxecto de circunvalación da Feira do Barreiro e de parte da Picoña, que nos interesa aos veciños dali, que a señora presidenta pode informar de como está camiñando ese proxecto. É importante que o diga, aínda que non aparece aquí reflexado especificamente ese propio proxecto. Hai outros compromisos que se están realizando, eso non podemos negalo ninguén, como é o tema do saneamento. Me parece que temos pasado por aquí proxectos como para poder todos afirmar que nese campo se está cumprindo, pero para nós un dos puntos importantes deste proxecto de orzamentos é o compromiso co persoal. Aquí, efectivamente, hai un tercio das plazas vacantes de persoal que están sin cubrir, que ten un significado moi importante en determinadas áreas nas que o Concello, aparte de ter privatizado o servicio, pois resulta que paga un servicio exageradamente caro, porque todo o servicio que veña dunha empresa externa paga un IBE e paga un marxen empresarial. E mire, se vostede, supoño que ten os números do ano pasado, a conta xeral do ano pasado, supoño que xa os miraría, nós detectamos, sendo precavidos, en determinadas materias onde
os traballos que se fan son basicamente man de obra, non entran apenas materiais. Nos localizamos facturas por valor, gasto por valor de 785.000 euros. Se isto lle tiramos o IBE sendo inocentes, unha pequena marxen empresarial do 9%, temos que con 181.000 euros aquí se poden manter 5 postos de operarios ou operarias a traballar para o Concello. 5 só co que se paga de máis simplemente por ter o servicio externalizado. Daí que para nós o peso que poda ter calquera negociación o tema de personal, para nós neste momento prima sobre outras cousas. E que me corrixa a señora presidenta se non dou acertado, temos un compromiso para o primeiro semestre do 2026 de convocar 3 plazas de operario e unha de condutor. Se o señor concelleiro adiantou algo de personal, eu contolle a vostede, a todos os que queiran escoitar, o acordo que hai. Primeiro semestre de 2026, 3 plazas de operario e un condutor. Primeiro trimestre de 2027, 3 plazas de operario e unha praza de auxiliar de biblioteca. Son 8 prazas. Mais 2 que están en marcha, son a técnica de administración xeral e a conserxería do pabellón, son 10 prazas. O 75% das prazas que neste momento ten vacantes o Concello. Tal vez a vostede non lle parece importante, despois de decilo ben alto, o tema de privatización, que ten este significado, o tema da falta de cobertura da praza de personal, que efectivamente está relacionado coas privatizacións, pero precisamente nós, en vez de sentarnos a laiarnos, preferimos sacar un acordo regular que quedarnos no cuarto da saúde a decir que isto non vale. E se isto se cumpre, e nós contamos con iso, vamos ter que no ano 27 este Concello vai poder afrontar por si mesmo, polo cadro personal de si mesmo, vai poder afrontar obras que neste momento, traballos que neste momento lle están costando 785.000 euros. 785.000 euros. E, se quitamos o exceso que se paga precisamente por externalización deses servicios, estamos falando de 5 persoas operarias, 5, e ademais con uns salarios dignos. Se a vostede isto non lle parece importante, a nós sí. A nós parece-nos importante. E dai que, aínda non sendo os nosos orzamentos, nós imos viabilizar que os orzamentos vayan adiante con unha abstención. Nós somos bastante máis ambiciosos que todo isto. Somos bastante máis ambiciosos. Agora, de cero a todo, hai a veces puntos intermedios onde se poden achegar solucións que faciliten que isto vaya por un camiño diferente. Nós, en principio, coidamos que este é un cambio, despois de 14, 16 anos de determinado tipo de facer as cousas, creo que é un cambio importante, unha mudanza importante, e esperamos poder decir dentro de ano e medio, no 27, de que as cousas están mellorando. E, bueno, a respecto do que vostede sacou agora de señor Zapatero e das exixencias do Bloque Nacionalista Galego, o señor Zapatero deixou o goberno en novembro de 2011. Vai haber 14 anos que o señor Zapatero desapareceu do goberno. Eu non sei hasta onde, para atrás, hasta onde vai correr vostede, non? En todo caso, se quere lembrarse ir para atrás, lembrese efectivamente dos 41 anos do Partido Popular na Xunta de Galicia, así nos vai. Segunda quenda, Movemento Salceda.
Bueno, sí, al final é típico discurso de Joaquín que, bueno, xa non lo podemos moitas veces esperar, incluso a veces a segunda interrupción xa pode estar medio feita, ¿no? Pero, bueno, non vou entrar ao fondo, pero sí que vou entrar en 3-4 cousas que non podo deixalas pasar, ¿no? Sobre todo coas aportacións que fan, ¿no? E, bueno, e xa é verdade que os compañeros xe dixeron gustaríame, sinceramente, que esas aportacións as fixeran cando lles propuxemos negociar estes orzamentos, que como xa dixo vostede, ni siquiera recolleron o borrador. O sea, esa é a colaboración e o que traballa o PP de Salceda pola veciñanza, no? Ni siquiera un desprecio absoluto pola xente que goberna e que ao final é un desprecio absoluto pola veciñanza de Salceda. O sea, esas aportacións estarían ben feitas nesa época, non? E sí que é curioso algo que dixo e que me alegro de que o recoñeza, non? Vostede recoñeceu que moitas das subvencións de outras administracións públicas xa nos corresponden aos veciños e veciñas de Salceda, non? Supoño que se referirá, por exemplo, ao Plan Mais Provincia da Deputación Pontevedra, o Plan Extra da Deputación de Pontevedra, non? Deputación de Pontevedra gobernada polo PP que se atribúe esas inversións e que o PP de Salceda tamén se atribúe esas inversións, non? Entón, bueno, gustaríame que me aclarara se realmente, como puxeron eses carteles que puxeron pola parroquia de Entenza dicindo a Deputación de Pontevedra invirte no saneamento de Entenza, se entón que me aclare se ese dinheiro xa lle corresponde aos veciños e veciñas de Entenza ou non, ou foi a Deputación e a Deputación da PP a que decidiu investir en Entenza. Bueno, todos sabemos que non, que o PP de Salceda o que quería era investir esos cartos no pabillón e non no saneamento, non? Por lo tanto, bueno, pero sí que me alegro de que vostede recoñeza iso. E o que falaba de xestión de subvencións, bueno, xa falamos neste pleno, sí que se fixo unha boa xestión de subvencións convocadas pola Xunta de Galicia do PP, unha vez máis. A subvención da Praza de Abastos, creo que xa comentamos aquí, 11 días tivemos. Hoxe a publican, dentro de 11 días comenzan a fase de solicitudes. E son solicitudes non, como dixo vostede, por concorrencia competitiva, na que se puntúan as diferentes proxectos que se presentan. Non, son por orden de chegada. O que primeiro chegue, leva a subvención. Curiosamente, cando miras quen leva esas subvencións, o 80-90% son concellos gobernados polo PP, non? Supoño que, bueno, evidentemente, xa estarán preavisados destas subvencións, xa teñen os proxectos preparados e, polo tanto, poden en 11 días desenvolver un proxecto para poder presentalo. Non sei quen se se fixo por xestión, exactamente, por bo traballo, por un traballo de planificación e de ter un proxecto básico e un proxecto global de reforma da Praza de Abasto. Por lo tanto, sí, Joaquín, sí hai boa xestión por parte do goberno destas subvencións. E ao final, bueno, o que dice do saneamento de Entenza, de que o íbamos a decidir, non tergiverse, non manipule. O que se dixo aquí foi que as melloras do saneamento de Entenza íbanse a facer en base a criterios técnicos e en base a menor custo por vivenda. E no caso de que hubiera que decidir en determinadas zonas nese mismo, entón sí, falaríase con distintos grupos. Falouse de criterios técnicos sempre, non caciquear, como fixo o PP e como pretendía facer o PP tamén agora no saneamento de Entenza. A un veciño sí, a un veciño non. Non, este goberno baséase nos criterios técnicos e nos criterios das profesionais que traballan nisto. Pouco máis, agradecer as aportacións que fixeron durante estes meses tanto o Grupo do Partido Socialista como o Grupo Mixto e esperemos que, bueno, desta vez sí, podamos sacar estes orzamentos adiante, un documento moi importante para o noso Concello e que, ao final, en resumo, é beneficioso para a veciñanza de Salceda de Caselas. Segunda quenda, Partido Popular. Vamos, señor Alejandro, que diga usted, que o diga usted, de caciquear, pues mira, usted mesmo, mire, dicía que nós que non facemos aportacións, eu creo que non ouiu a señora alcaldesa o que dixo no último pleno, tomará decisións que os partidos que a nomearon a alcaldesa, e creo que está ben claro, pois que yo aclare ela, porque pensei que non yo aclarou ben. Mire, señor Salustiano, gracias a nós falou 9 minutos, se non falaría 5. Xa, polo menos, debía agradecernos. Mire, usted rexeitou os orzamentos na primeira vez porque botaban falta o relatorio de valores, a revisión catastral. Non se igualaba a cultura con deporte. Non se contemplaba reducción gastos protocolares, propaganda, publicidade e propaganda.
non se contemplaba a convocatoria das plazas vacantes, hai 14, e decía vostede, sobre todo nas áreas onde non haber personal funcionariado, teñen vostedes, se refería ao goberno, extendida unha rede de proveedores de tipo clientelar. Isto o dicía vostede. Pero hai que engadir máis. Mire, no pacto de investidura, entre outros, vostedes acordaron limitar as cuantías das contratacións directas en obras a 10.000 euros e en suministros a 5. Isto non se está cumplindo. E vostede o sabe. Acordaron pois acabar ca privatización dos servizos públicos. Isto non está ocorrendo, isto está aumentando. Usted, por máis dunha ocasión, dixo que o goberno aplicaba políticas de dereitas. E usted o está apoiando. En que quedamos? Ahora nos ven que negociou o tema do personal. Sendo personal, podíamos estar de acordo. Podíamos estar de acordo. E non se estou con vostede, no do personal. Ahora, eso que acordou con a señora alcaldesa, está recollido en algún documento? Porque na memoria non figura, memoria mesma. Usted se fía da señora alcaldesa? Lembre, e vou poñer un exemplo, fai 2 anos, ahora mesmo, 2 anos, se aprobou neste pleno a petición súa, aprobación unánime, modificar o reglamento de organización deste pleno. A día de hoxe estamos esperando. Por eso lle digo, teña cuidado cas palabras que lle dice, se non hai recollido en ningún documento, empleo. Bueno, aquí teñan recollido un documento, pero nin eso lle están cumplindo. Por tanto, non vemos a negociación por ningún lado. Porque se quedara plasmado un documento, vale, onde podía ser. Partido Socialista, bueno, señor Salustiano, eu creo que vai ter un papelón ora grande a ver que vai dicir usted a plataforma que usted dixe de afectados polo catastrazo, se non contemplan o relatorio de valores, non se contempla un plan xeral ou así non está recollido de memoria, algo que tendrá que dicirlle. E moi ben, creo que usted está facendo unha cortina de fumo para non negociar con este grupo e darlle un cambio de rumbo a este Concello. Eu creo que é unha cortina de fumo, pero bueno, alá vostede. Nós o que temos claro, este grupo que está en claro, que primeiro é os veciños, segundo os veciños, terceiro os veciños e o resto do partido. Vostedes, ao revés. Primeiro partido, segundo partido, terceiro partido e o resto de cada un dos veciños. E é evidente. Mesma línea do Partido Socialista. Mire, despois dos últimos acontecementos, a verdad que a súa credibilidade está baixo mínimos. Eu diría que un -3 ou un -4 ou máis. E lle recordo tamén o pacto de investidura, que non lle recolle ningún. Ahora nos quitan unha nota de prensa, ou lle publicaron unha nota de prensa, donde, entre outros, poñen unhas líneas vermellas, donde pide que o PSOE de Salceda, vou leo textual, existe un estudio de actuación viarias prioritarias, incluyendo el enlace de Picoña y Sansurso con la vía rápida y la circunvalación entre Picoña, Santa María y el casco urbano. ¿Esto en qué documento está recollido? Igual que decía o señor Salustiano. ¿Teñen algún documento firmado donde se está traballando nesto? ¿Teñen algo? E despois continúa. Tamén piden la presentación antes de finalizar el año de un mapa, entre comillas, de un mapa de medidas estructurales y económicas para el ayuntamiento. ¿Esto qué es realmente? ¿Esto qué es? ¿Subida de impostos? ¿Baixa de impostos? ¿Qué? A ver si no lo puede aclarar, porque esto, mapa estructural, pues difícil de entender. E mire... 5 minutos, señor Joaquín. Sí, remato. Yo digo por dous, Partido Socialista e BNG. Nin fan, nin deixan facer. Nin fan, nin deixan facer. E insisto, vexan polos veciños e deixen a ideología, partidos, as instruccións de arriba, que aquí somos 9.400 veciños, señor do Partido Socialista e do BNG. Gracias, alcaldesa. De nada, señor Joaquín. É que escoitalo dicirlle, non me arrepinto de darlle 10 minutos nin 5, escoitarlle dar leccións ao BNG e ao PSOE de que non vexan pola súa ideología, isto é inaudito. Non sei que facedes nos vosos... E, bueno,
sígueno intentando. Sígueno intentando. Aínda non se rendiron. Eu pensei que xa tiñan apartada a moción de censura, pero sigue pululando. Partido Socialista. Nada, decir que nos vamos a dar un voto de confianza sempre que se cumplan esas líneas rojas que falamos para apoyar isto. Nada máis. Gracias. Grupo Mixto BNG. Bueno, disculpar ás persoas que nos coitan que antes esquecime de saudalas. Mire, señor Núñez Troncoso, quizás non leu todas as partidas, pero hai unha reducción de protocolo e propaganda. Pode non ser a que vostede queira, a que nos gustaría a reducción, pero hai unha reducción. Hai unha reducción. O feito de que aquí non se fale da cuestión do relatorio de valores non quere dicir que aquí non houbera reunións para tratar esa situación. Outra cousa é que, claro, se o Partido Popular se desmarca de calquera cousa, non pinta nada nunha reunión dese tipo, indudablemente, non? Eso é lógico. Pero sí, houve reunións con xente dunha empresa que traballa para Catastro. E estamos nesa situación. En todo caso, do que vai habendo, seguramente lle daremos cumprida información para que este ao tanto. E iso non ten nada que ver, o relatorio de valores non ten nada que ver coa situación que vive ou que exixe a xente que está na plataforma anticatastrazo. Son cousas diferentes. Non confunda touciño coa velocidade. Mire, vostedes son anti-ideoloxía, eu, de verdade, non acabo de entender. Sí. Vostedes reclaman dos demais que non teñamos ideas, que non teñamos ideoloxía. Debe ser para comprarnos a vostedes. Non lle vexo outra intención, non? Porque vostede, cando falan de xenerosidade, vostedes son xenerosos coa cidadanía, coa veciñanza de Salceda, son xenerosos, os demais non, os demais pensamos cada un no seu grupo. Eu, indudablemente, veño aquí a defender as posicións ideolóxicas que o Bloque Nacionalista Galego ten, non as do Partido Popular, indudablemente. E a veces podemos seguramente topar algún veciño que pense que non somos xenerosos coas súas ideas, porque seguramente están máis próximos a vostedes que a nós, que lle imos facer. Agora, a xenerosidade do PP, do Partido Popular, pasa exclusivamente por ver se consiga cadeira de presidencia desta sala. E non está neste momento, señor Núñez Troncoso, non está. E que lle vamos facer? Terá que esperar ao 27 a ver se ese 44 ou 56 lle dá a volta, senón non o teñen fácil, entende? Que quere que lle diga? Eu non o sinto, a ver se vai pensar que... Rematou? Hai unha segunda quenda de 2 minutos. Alex? Partido Popular, PSOE, Grupo Mixto BNG. Pois antes de proceder a... Faga a súa intervención. Xa me parecía raro que nos regalara 2 minutos. Xa me parecía raro que estaba despistado, pero bueno. Non estamos tempos para regalar nada, señora alcaldesa. Mire, señor Salustiano, reducción de protocolo. Iso tamén pasou no 2022. Pero sabe cantas facturas deixaron sin pagar e depois hubo que reconocer? Se usted ten en conta eso, de reducción, nada. E aquí levamos o mesmo camiño. Aquí levamos o mesmo camiño. O sea que eso non cola. Xa sabemos que o tema do catastrazo non ten nada que ver co relatorio de valores, a revisión catastral. Me gusta me chamar ben revisión catastral, creo que entende máis xente. Me parece ben que esteus o relatorio de valores. Pero o plan xeral, sí. O plan xeral, sí. Hubo algún movimento a ese respecto? Nós, pelo menos, non temos coñecemento. Usted igual ten información privilexiada e igual ten algún dato. Non o temos. Non o temos. Ideoloxía, aquí nadie falou de ideoloxía. Dixe a señora alcaldesa de ideoloxía, usted tamén, nadie falou de ideoloxía. E o que lle dixen foi que prioricen os veciños antes co partido, que non sigan instruccións de partido, que aquí non estamos
falando dun goberno a nivel nacional ni nada polo estilo. Estamos un goberno nun concello de 9.400 habitantes. E nós, máis dunha vez, xa lle dixemos certas obras e servicios que son necesarios que seguramente vostedes estarían tamén de acordo con nós. Pois iso é o que hai que traballar. Aquí nadie está dicindo de ideoloxía. Eu respeto a súa ideoloxía, como usted debía respetar a miña, pero a miña ideoloxía basicamente é o sentido común e a lógica. A miña. A miña. Non ideoloxía de partido. Eu son representante, e os meus compañeros tamén, representante dos veciños de Salceda. E nada máis. E nada máis. E buscamos priorizar. Priorizar. E a alcaldía, nós temos dereito a reclamala, é unha das opcións que permite a lei, o partido máis votado. Vostede non, pero nós sí. Somos o partido máis votado. E a maioría dos veciños decidiron quen tiña que ocupar a alcaldía. Que a lei permite outra fórmula? Sí, nadie dio o contrario. Nadie dio o contrario. Pero a maioría dos veciños decidiron que a alcaldía ocupara o Partido Popular. E temos dereito. Como que non temos dereito a reclamala? Claro que temos dereito. Vostedes non. Vostedes é un pacto de perdedores que a lei o permite. De acordo, a lei o permite. Nadie dio o contrario. E nós temos todo o dereito do mundo a reclamar. Que tamén é outra acción que permite a lei electoral. Nada máis. Creo que estou un tempo, non, señor alcaldesa? Bueno, pasamos un segundo. Gracias. Nada que agradecer, señor Joaquín. Antes de votar o punto da orde do día, eu sí que, por unha banda, non vou deixar que queden no aire certas afirmacións da primeira intervención de Joaquín, porque el, como sempre, solta entre 10 minutos de discurso é difícil a tocar a todos os frontes e tratar de deixar claras algunhas mentiras que espalla el, espalla que algo queda, non? Primeiro, a praza de conserxería. De verdade, levan falado disto hasta nos medios de comunicación en prensa. Se é un proceso ilegal que non cumple a lei, por favor, denúncieno. Pero saben que non é así, que é un procedimento totalmente lícito e que cumple a lei. E ademais están ignorando o máis importante, só co obxectivo de facer dano ao goberno, o que non pensan é que era unha demanda dos colectivos sociais. Ter esa praza de conserxería. O máis importante, que a defensa dos intereses da veciñanza, obviano. Solo atacan dicindo que incumplimos. Para nada. Anímolles, ademais, a denuncialo onde teñen que denuncialo. Nivel alto de privatización deste goberno. É que escoitarlle isto ao Partido Popular é tremendo, É tremendo. Non só ten unha tremenda habilidade en acoplarlle os concellos, os gobernos dos concellos que pouca financiación teñen para asumir o que teñen día a día, os servicios que teñen que prestar día a día, aplicándolle competencias que non son as propias, que aínda por riba vostedes teñamos a día de decir que nos privatizamos. Por Dios, que digáis o Partido Popular. É moi ridículo. Pexón. Non hai nada, nin rastro neste documento do Pexón. Lembrolles de novo que votou en contra dun documento que podía estar hoxe en vigor e que tuvo unhas responsabilidades tremendas para esta vila, non? Partido Popular. De verdade, eu, sinceramente, creo que vostedes non deberían ter nin oportunidade de falar deste documento, porque nin tuveron a osadía, de non vir a recoller o borrador. E non, iso non creo que dea para un titular de prensa, Joaquín. Non se excuse niso. Non se excuse niso. Vostede non ten máis argumentos que eses. Representando a veciñanza, tería que vir e aportar. Non veña aquí a dar lección de nada cando non formou parte absolutamente de nada, nin fixo ningunha aportación de nada. Non debería nin siquiera ter dereito a participar no debate deste punto. Precisamente porque non quixo participar na elaboración dos orzamentos. Iso é o que lle importan a vostede os veciños e veciñas de Salceda, porque este é un documento transcendental para o futuro da vila, pero a ustedes dalles igual. O que sí que teño que agradecer é a posición do BNG e, sobre todo, a xenerosidade do Partido Socialista. Sí que foron moitas reunións, 9 co Partido Socialista, unhas cuantas menos co BNG, nas que hubo negociación, na que hubo achegamento e cesión por ambas partes. Niso consisten as negociacións. Se ben é certo que
o PSOE nesta nova etapa estableceu liñas vermellas. Eu non son moito de liñas vermellas cando se senta un nunha mesa a negociar, pero as 4 propostas que se puxeron sobre a mesa, eu teño que refrendalas nesta sesión plenaria e, por suposto, acollelas, como xa vos trasladei, o mesmo que fixen co BNG. No capítulo de personal, sinxelamente corrixir a Tano, no primeiro tramo 25-26, certo, lanzouse a oferta de conserxería, pero aínda non se lanzou a de técnica en administración local. Sí que acordamos 26-27 condutor e 3 operarios, e no 27-28 3 operarios e un auxiliar de biblioteca. Por lo tanto, o que dixo é correcto. En canto ao apoio condicionado a estas 4 cuestións do Partido Socialista, eu creo que ninguén, xa o decía antes Salustiano, pon en dúbida o investimento en saneamento neste pouco máis de 2 anos, non máis de 13 millóns de euros. Ademais, nesas reunións falamos precisamente que esa demanda do Partido Socialista de realizar ese estudo xeral de necesidades de saneamento se podría afrontar cos 226.000 euros que chegan do PERTE vía Consorcio do Louro, e que ademais xa estábamos pensando en outras líneas de financiación para outros proxectos que están xa feitos, pero sin executar, como podía ser o saneamento do Outeiro. Sin dúbida, esta vai ser a legislatura do saneamento. Ahora, a finais de setembro, principios de outubro, comezan as obras de Entenza. Xa está redactado o proxecto de Soutelo. Hai un mes que saiu a empresa adxudicataria da redacción. Pronto se licitarán as obras. En definitiva, creo que esa aposta é clara, e se o Partido Socialista o que pide ese plan de execución do saneamento vai a cumplir con esta posibilidade de financiación de realización de proxectos, ademais do plan director que xa existe no Consorcio. Falábamos tamén do enlace da Picoña a San Xurxo e Picoña a Santa María. Se ben é certo que non hai unha partida específica na que figure o titular dese proxecto, hai un capítulo de proxectos para a redacción de proxectos que tedes o compromiso non só desta alcaldesa, sino deste goberno, que sairá adiante. Máis avanzado temos o da Picoña, que se mantiveron conversas, xa o dixen nesta sesión plenaria, con Xavier Rivas para comezar os traballos de redacción dese proxecto, e agora a intención é que o faga de maneira parella a esta petición, que non trae máis que a sumar unha proposta que suma para empezar a redacción desas dúas deses 2 proxectos que aportaron tanto BNG como Partido Socialista. E falaban tamén de un mapa de medidas estruturais económicas. Saben vostedes, teño que recordarlo, que hai en vigor un plan de axuste, ademais firmado polo Partido Socialista, máis medida económica a que ceñirse que esa dificilmente, mesmo así hai informes trimestrales. Traballaremos precisamente, como vimos facendo dentro do goberno, camiñando na reducción do gasto. Truxemos as cifras dos últimos RECs, onde se viu con claridade a contención do gasto que está realizando este goberno sin subir impostos, mantendo servizos e incluso aumentándoos e pondo a gratuidade en moitos deles fundamentais, como por exemplo os campamentos de verán. Falaban tamén de transporte. Teño que recordarles que é competencia da Xunta, ben o saben. Estou segura de que os grupos de esquerda non vamos a deixar de pelexar mentras o Partido Popular mira para outro lado, porque efectivamente saben que non están facendo o correcto a través de presentacións do plan de mobilidade, que creamos, que realizamos dende o GDR Condado para Danta, que a Xunta ignorou completamente e que solucionaba o problema da comarca, non só de Salceda. En definitiva, seguiremos traballando, e eu ademais animos a facer de maneira conxunta, con reunións, e non é a primeira vez que lles ofrezco formar parte do goberno. Fixe no seu momento tamén co BNG, que dice que este documento tería que ser moito máis ambicioso e, por suposto, forme parte do goberno, xestione, aporte e seguramente entre todos e todas conseguiremos un documento moito mellor para Salceda. En definitiva, tedes o compromiso desta alcaldesa e do seu equipo de goberno de traballar para conseguir as medidas que aportastes a este documento e que creemos que van sumar.
Dito isto, pasamos á votación deste orzamento. Votos a favor do orzamento 2025. Votos a favor de PSOE e de Movemento Salceda. Abstención. Abstención, Grupo Mixto BNG. Votos en contra. Partido Popular. Sai adiante orzamento 2000... Perdón? Sí, me apunta a secretaria que a extensión do BNG fai que teñamos que repetir, posto que son 6, 6 e abstención. Repetimos a votación, votos a favor, Movemento Salceda e PSOE, a abstención do BNG e o Partido Popular, votos en contra do Partido Popular, co voto de calidade da alcaldesa sai adiante este orzamento e teño que anunciar xa que efectivamente pola demora na aprobación deste documento que non é responsabilidade deste equipo de goberno, pero que se viu sometido primeiro a... Eu non interrompo cando vostedes falan e escoito con atención e con educación. Sempre o fago. Nunca interrompo, Santi, pero bueno, xa, repito, vostede e Joaquín xa nos teñen acostumbrado a elo. Anunciarvos que xa estamos traballando precisamente no orzamento 2026, que contará de novo, sí, non vamos a perder o tempo, Salceda ten moitas necesidades, e imos seguir traballando, non vamos a contar co Partido Popular, porque non negocian absolutamente nada, non lles importa nada disto. Contaremos cos grupos de esquerda para traballar nese documento que será seguramente moito máis ambicioso que este. Pasamos ao terceiro dos puntos, o expediente 1808/2025, a declaración de especial interese ou utilidade municipal e da obra de aumento de espazo edificado na biblioteca escolar mediante incorporación de habitáculos anexos e habilitando unha nova saída ao exterior. Defende o punto Selene. Moi boa tarde a todos e a todas os aquí presentes e os que nos vedes dende a vosa casa. Neste punto vimos a atender a solicitude que se traslada dende o IES Pedrarrubias para dotar a obra de aumento do espazo dedicado á biblioteca escolar como unha obra de especial interese ou de utilidade municipal. Se esta corporación municipal accede á petición, procederíase a bonificación do 95% da cota do ICIO en base ao disposto na Ordenanza Reguladora Fiscal do ICIO do noso Concello. Estas obras consisten en facer un aumento do espazo dedicado á biblioteca escolar mediante a incorporación de habitáculos anexos e habilitando nova saída ao exterior para que serían precisas as seguintes intervencións: o derribo dos tabiques interiores, a instalación de pavimento na zona a incorporar, a reforma das instalacións eléctricas e o cambio de ventanas, unha obra que tería un orzamento total de 14.640,38 euros. O cálculo económico sin aplicar a bonificación sería ingresar de 782,56 euros e coa bonificación de 331,20 euros, o que suporía un aforro de 451,35 euros para o IES Pedrarrubias. Dende o equipo de goberno, consideramos que a mellora das instalacións educativas sempre serán de especial interese para a nosa comunidade, e máis nun caso como este. As melloras da biblioteca do IES promoverán e facilitarán o acceso á nosa mocidade á cultura e ao pensamento crítico, ambos aspectos esenciais para a mellora do benestar da nosa veciñanza. Palabras, Partido Popular. Moi boas noites, compañeiros, veciños que están nesta sala de plenos e tamén os veciños que nos siguen desde as diferentes canles. Despois dun dos puntos que máis debate pros contras xera neste salón de plena, como son os orzamentos, quero facer unha puntualización porque sempre se nos achaca pleno tras pleno que non exista PEXOM, neste caso actualizado no Concello de Salceda, é responsabilidade do PP cando realmente nós estamos na oposición, como ben dixestes antes, desde o 2007, e o último PEXOM que se debatiu neste salón de plenos foi en 2016. A gran parte de ediles non existía todavía. É dicir, que se non hai PEXOM actualizado, a responsabilidade é dos gobernos que estiveron e, sobre todo, cando gobernaron con maioría absoluta. Entón, poñanse a traballar polo que é a ordenación do municipio de Salceda de Caselas e non nos comprometan a nós que as responsabilidades que realmente non nos corresponden. Creo que, como ben defendeu a compañeira Selene, concelleira de área, é unha obra que unha mellora dun espazo moi importante para o alumnado do IES Pedrarrubias, que con uns pequenos avances fan
que se mellore en gran medida un aula que se dé, neste caso, comunicación ao exterior e que se bonifique, neste caso, tamén o imposto correspondente. O custe non é elevado, a obra faina un veciño de Sociedade de Caselas, o sea que o voto é completamente favorable por parte deste grupo. Pois, antes de pasar a palabra ao Partido Socialista, xa que Cristina non se ceñiu solamente o punto, o debate do punto, eu vouche a respostar. Ti sabes quen gobernou dende 1997 a 2007? Sabes que non había pexón, verdad? Que seguimos cunhas normas subsidiarias desa época. E ti sabes, porque tampouco estabas, por iso igual xo teño que recordar, quen votou en contra no 2016 de un pexón? Sábelo. E ti sabes a tramitación, os anos que leva un pexón na súa tramitación para a súa aprobación definitiva, elaboración, exposición, tramitación definitiva? Bueno, pois aproximadamente 10 anos. Igual algo de responsabilidade votando en contra sí que tuvo o teu partido, Igual sí. Partido Socialista. Señor Santiago, por favor, pida a palabra, ou senón estea caladiño. Palabra. Palabra. Estamos a favor da obra, non hai nada máis que fan. Grupo Mixto, BNG. Ben, é unha obra de interese xeral, está contemplada na ordenanza de fiscalidade, totalmente a favor. Segunda quenda, Selene. Segunda quenda, Ana Cristina. Grupo Mixto entendo que tampouco, e PSOE tampouco, non? Votamos, pois, a este punto, a declaración de especial interese e utilidade municipal da obra, aumento de espazo dedicado á biblioteca escolar mediante incorporación de habitáculos anexos e habilitando nova saída ao exterior. Votos a favor. Unanimidade. Pasamos ao punto 4, que é o expediente 80/2025, aprobación inicial da ordenanza municipal da xestión da biomasa e plantacións forestais. Doulle a palabra ao concelleiro de Medio Ambiente e Axente Ecolóxica, Marcos Troncoso. Boas tardes a todos os compañeros e compañeras da Corporación Municipal e aqueles veciños que nos escoitan dende a canle de YouTube e tamén os que estáis aquí presentes. Neste punto do orde do día teremos o expediente 890/2025 que, novamente, xa viu con anterioridade no pleno ordinario de 3 de xullo a aprobación inicial da Ordenanza Municipal de Xestión de Biomasa. Ben, é unha ordenanza pois que ven un pouco a regular o que é a xestión da biomasa en solo urbano e núcleo rural, non? E, bueno, son competencias que son municipais e que ten que elaborarse unha ordenanza para poder xestionar e poder aplicar as sancións oportunas, posto que no Departamento de Medio Ambiente, como, bueno, todos coñecemos, sobre todo nestas últimas semanas, non? Que toda esta voráxime de incendios e de, bueno, cando te faz consciente da problemática que hai de non poder xestionar o monte como debe estar xestionado, e neste caso, pois, falamos digamos, dunha ferramenta que nos permite atacar parte do problema, non? E non será a panacea agora facer unha ordenanza, non vai a deixar que os montes sigan ardendo, pero é unha ferramenta moi necesaria, non? Pois ben, como decíamos, no pleno ordinario do 3 de xullo non se iba adiante esta ordenanza, e non se iba adiante porque a oposición, debemos decirlo así de claro, tivo un acto no que nos consideramos un acto de responsabilidade, votando en contra desta ordenanza, e non digo responsabilidade porque non saíse adiante esta ordenanza, sino porque non houbo debate sobre o contido desta ordenanza. Aquí o que houbo, pois, bueno, pois se intentou embarrar e demostrar a debilidade que había nese pleno do equipo de goberno, posto que un dos socios de investidura non estaba presente, e, bueno, pois se alegou neste caso que nos estábamos saltando o procedimento non permitindo ese período de consulta previa que efectivamente o recolle o regulamento, pero que aparte había un informe técnico que demostraba e incluso
incitaba a que, bueno, que se saltase este procedimento totalmente amparado na legalidade, porque iba a haber un posterior período de alegacións sobre esta aprobación inicial, co cal era, bueno, pues perder o tempo, e consideramos que é unha ordenanza que canto antes consigamos aprobar, pois será bo para a xestión da masa forestal, da masa vegetal no noso concello. Ben, pois nos comezamos ese período de consultas previas. O 18 de xullo tivemos unha reunión coas comunidades de montes e asociacións de veciños de Salceda, a cal debo decir que, bueno, non asistiron todas, só asistiron as comunidades de montes de Picoña, Santa María e Budiño, así como a asociación de veciños de Parterrubias. Si é certo que a comunidade de montes de Entenza excusou a súa ausencia. É certo que era unha convocatoria que nos fixemos a través dun canle de difusión como o WhatsApp, e fixámosla exclusivamente para comunidades de montes e para a asociación de veciños, pero tamén é certo que, bueno, que estaba aberto a calquera outra persona que quixese enterarse ou coñecer máis alá de cal era o contido desta ordenanza, e que, bueno, posto que partidos da oposición estaban moi a favor desta consulta previa, pois podían haber mostrado un pouco de interese en asistir a esta reunión. Ben, o 24 de xullo publicouse no tabuleiro de anuncios do Concello esta apertura de prazo para estas consultas previas ou aportacións previas á elaboración da ordenanza ata o 18 de agosto, é dicir, 24 días de período para estas alegacións, e as alegacións que houberon foron cero alegacións. Bueno, vamos a falar un poquinho do que é a ordenanza, xa se trouxo no pleno do 3 de xullo. A ordenanza en sí, como xa adiantei, o que pretende regular a xestión de biomasa en terreos de solo urbano e núcleo rural. Ven a, digamos, a compatibilizar, ou non me sai agora a palabra, a complementar, perdón, outras leis que traballan e que velan pola prevención dos incendios, como é a Lei de Montes de Galicia, de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais de Galicia e o Solo de Galicia. Como digo, este é para a xestión de solos urbanos e núcleo rural, que é onde temos a gran problemática no Departamento de Medio Ambiente, estes expedientes que levan tantos anos que custa que os propietarios limpen, moitas veces porque o propietario é descoñecido, porque hai problemas en catastro, e, bueno, pois aquí esta ordenanza nos permite, digamos, atacar ese problema destas propiedades e poder o Concello facer a limpeza de maneira subsidiaria, non? A ordenanza en sí recolle as obrigas das persoas propietarias que teñen que manter en condicións de seguridade e salubridade, a eliminación das especies pirófitas e a necesidade de podas e desbroces. Os procedimentos de xestión de biomasa, como proceder e como facer proceder aqueles propietarios que non limpan, e unha parte tamén moi importante que é o réxime sancionador, non? Que se identifican incluso multas de entre 100 a 3.000 euros en infraccións leves, graves ou moi graves, non? Sí, remato xa, alcaldesa. E, sobre todo, importante que permite a execución subsidiaria por parte do Concello daquelas fincas ou parcelas que non están limpas, o cal, nos axudaría a eliminar esa problemática de risco de incendio, non? Como conclusións, nos creemos que esta é unha ordenanza, estamos seguros que esta é unha ordenanza que é necesaria, moi necesaria para o Concello, para a xestión correcta da biomasa e para poder aportar o noso gran de arena nesta loita contra os incendios. Volvo a repetir, este documento non vai a deter os incendiarios. Aquí realmente que hai que poñer o foco é nos incendiarios, no que planta o lume. Tamén hai responsabilidades daquelas persoas que non cumplen con a normativa e que non limpan as súas fincas. E, por suposto, para as administracións públicas, para a Xunta e para os concellos, que temos que facer o noso traballo. E os veciños para eso nos elixen, para que fagamos os nosos deberes. Pero creemos que esta ordenanza é moi importante e é unha ferramenta máis que nos vai axudar a unha xestión correcta da biomasa. En principio nada máis. Partido Popular. Boas noites, membros da Corporación, veciños presentes neste salón de plenos, os que nos estén vendo en directo neste momento e os que fagan cando consideren.
Vaya por diante, en nombre do grupo maioritario desta corporación, o noso recoñecemento, o noso recordo para as persoas que perderon a vida nos últimos tempos loitando contra os incendios forestais e tamén a todas as persoas, veciños que traballaron día e noite para intentar deter esta lacra que son os lumes no noso territorio e tamén no resto da nación española. Dito isto, señores do Goberno, unha vez máis intentando tergiversar, dicindo medias verdades, señora alcaldesa, vostede ten competencias ou non para facer e obrigar aos veciños que desbrocen as fincas que están nas franxas dos núcleos urbanos e nos núcleos rurales? Pódeme contestar? Remate a súa intervención e contéstolle. Eu lle pido que me conteste. Pero resulta que quen preside o pleno son eu. Remate ben. a súa intervención e contéstolle. Pois ben, como a señora alcaldesa non quere contestar porque vai quedar en evidencia se dice unha cousa ou a contraria, pois ben, claro que ten competencias. E ela mesmo recoñece. A señora alcaldesa ten competencias que lle dá a lei 3/2007. Recordo que vostedes levan no goberno dende ese ano. É dicir, 18 anos vostedes, según ustedes, super necesarios de ordenancia e levan 18 anos incumplindo o que vostedes mesmos acaban de dicir que é super urxente, que a culpa da oposición, que no último mes lle votou en contra de algo que ustedes teñan a obligación dende fai 18 anos de facer unha ordenanza municipal. Lamentable. Vostedes mesmos se retratan. Tamén ten a competencia a través da Lei do Solo de Galicia. E, por lo tanto, como ten a competencia, vostedes mesmas, señora alcaldesa, firma decretos onde notifica a propietario do noso concello que teñen parcelas en solo urbano, decreto expediente 2133/2025, suelo urbano, expediente número 2130/2025, solo en núcleo rural, etcétera, etcétera, etcétera. Vostede ten competencias, vostede exercias mal e vostede chega sempre tarde, mal e arrastro. E pretende ocultar a súa incompetencia en decir que a culpa é da oposición que non aproba unha ordenanza. Oiga, mire vostede, entonces que pasa? Que hasta agora ninguén obrigaba nos demais concellos, os veciños a limpar, a desbrozar e a manter limpa as franxas e os márxenes nos núcleos rurales e urbanos? Ou que os demais concellos que publican as súas notificacións, etcétera, etcétera, non están cumprindo a lei? Ou serán vostedes que non a están cumprindo? E logo, claro, utilizan os medios oficiais que pagamos todos, as redes sociales, para manipular, para falsear e para engañar aos veciños dicindo que non teñen ordenanza, entón que non poden facer cumplir que os veciños limplen e desbrocen. Lamentable. Os decretos, como lle dixen, notificacións a veciños, aquí hai unha que é do 13/2 do ano 25, onde vostede lle notifica a un veciño dicindo o que ten que facer, o custe que lle vai a supoñer se non o fai, dice claramente en que a lei se ampara, este é un documento público do Concello que asina a señora alcaldesa, anuncios no Boletín Oficial de Galicia, de outros concellos, como lle decía, concellos de Ponte Caldelas, concello de Carballera de Avia, etcétera, etcétera, igual que vostede, señora alcaldesa. E anuncio último tempo, o 23 de julio deste ano 25, no portal do Concello, anuncio onde se pon a exposición pública para que, como nós así o consideramos, por iso votamos en contra, por iso nós nese pleno votamos en contra, para que lle des oportunidades aos colectivos veciñais e Comunidade de Montes, entre outras, para que poderan aportar, ver esa ordenanza antes da súa aprobación inicial, por iso votamos en contra, e vostedes non lle quedou outra que facer o que nos lle pedimos pro voto en contra, e resulta que nese anuncio moi curioso, dice, entre outras cousas, dice, problemas que se pretenden solucionar coa iniciativa. A ordenanza, dice, nos ámbitos que quedan fora da lei 3/2007 e que son competencia municipal, efectivamente. É dicir, vostedes veñen reconocendo que desde 2007, supuestamente, según dicen ustedes, quedan fora da, digamos, de regulación por non ter ordenanza, e entón teñen que traer ahora. É dicir, 18 anos de disidia, de incompetencia e de non asumir pois que teñen que facer ese traballo. Por lo tanto, aquí non é unha culpa concreta neste momento, de momento Salceda que está gobernando en minoría absoluta, sino que é culpa de momento Salceda, do Partido Socialista e do BNG no seu momento que gobernou este Concello dentro do ano 2007. No goberno de Salceda no ano 2007 a actualidade, os tres grupos que agora mesmo están na corporación tuveron responsabilidade do goberno e ningún deles truxo a este pleno a necesidade de regular e facer esta ordenanza. Mire, señora alcaldesa, como lle dice a lei, pero tamén como lle dicen notificacións oficiais da Xunta de Galicia, donde lle dice e lle notifica denuncias de veciños que reclaman que sean limpadas esas marxas e que lle dice ben claro que corresponde ao Concello
o tema de limpeza das marxes a través dos artigos 7 apartados de EE 20.4, 21, 21, ter, etc. Por lo tanto, señora Cabeza, vostedes ten competencias e vostede é a que non está asumindo a responsabilidade. Non lle volte culpa aos demais, póñanse a traballar e deixen de manipular e, sobre todo, de gastar dinheiro público de todos nós en engañar a ciudadanía. Nada máis, moitas gracias. Partido Socialista. Boas tardes, noites. Bueno, xa que isto ten que ver co tema de incendios, recordar a enorme labor de todos os bombeiros nestas pasadas semanas e, por suposto, os veciños que sufriron os incendios. Vale, en canto a ordenanza, sí, evidentemente, pois, o mellor xa debería estar feita, sí que hai tempo que se emiten ese tipo de notificacións aos veciños. O que queremos comentarnos, que, bueno, é algo que realmente sí que se leva facendo, notificar cando hai fincas que non cumplen as normativas, é máis que nada unha declaración de intencións, que entendemos que está ben, sobre todo se non houbo ningún tipo de alegacións. O que sí queremos solicitar desde este grupo, como xa fixemos na comisión, é que se constituí unha pasada legislatura, que fora o compañeiro socialista Rubén Cotto, o responsable de Medio Ambiente, crear a Comisión de Medio Ambiente, na que estaban representadas comunidades de montes, traídas de agua e algunha asociación veciñal. Creo que non estaban representados os partidos políticos nese tipo de comisión, sí que nos gustaría que estivesen representados, e nos gustaría que se volvese a poñer en funcionamiento esa comisión, porque hai determinados asuntos que están aquí recollidos que, tanto para particulares de maneira individual como para mesmo comunidades de montes, son complicados de controlar, como, por exemplo, comentas aquí o tema de varias especies que poden ser invasoras, como son as alcáceas, que en determinadas zonas onde inzan, tanto para particulares como para incluso colectivos máis grandes, como pode ser unha comunidade de montes, pois son bastante complicados de erradicar. Moitos dos métodos de erradicación, pois, bueno, non son de todo, digamos, non cumplen todas as normativas que deberían cumplir. Entonces, creemos que sería necesario que se reconstituíse ese foro para determinados asuntos que afectan ao Concello en xeral, pois debatilos máis continuamente. Grupo Mixto, Benegán. Señor Troncoso, eu creo que lle sobraban uns calificativos ás posicións no pleno onde se debatiu isto. Vostede acaba de queixarse de que non compareceron efectivamente nesa reunión pois moitas das asociacións chamadas a comparecer. Bueno, pois igual ten que mudar o modelo, non o sei. Eu creo que aquí debía facerse valer o positivo de que veñan as comunidades de montes ou os que puideron vir e non falar no negativo dos que dicindo os que estiveron para deixar constancia de que non estivo. En todo caso, traer en pleno brán unha ordenanza sobre lumes, pois, bueno, dá o que dá. E eu xa dixe no seu momento de que o problema do lume, o problema non está casualmente normalmente, nin nos terreos urbanos nin nos núcleos rurais, está no que rixe a lei do solo de Galicia e outras saídas do Parlamento galego que son efectivamente todo o que afecta a masa forestal deste país. Unha vez que o goberno local cumprir co trámite de reunirse coas asociacións, nós imos a votar a favor, pero pediríamoslle tamén que tome nota dunha cousa. Este Concello é propietario de parcelas, varias parcelas repartidas por diferentes parroquias. A nós gustaríanos que se tomase en consideración, que se vexa en que estado están todas esas parcelas, e que nivel de limpeza necesitan, porque a necesitan. E iso vai intrínsecamente ligado á intención de ter unha ferramenta que axude a, digamos, poñer un pouco de orden en determinados lugares cando non hai limpeza.
Segunda quenda, Movemento Salceda. Marcos? Sí. Mira, un dato do pasado ano 2024. 224 expedientes de parcelas denunciadas. 224. Dos cales 143 foron resoltas na primeira instancia. En primeira instancia, o 65% dos expedientes que se tramitan no departamento xurden efecto na primeira instancia. Outros na segunda, e o problema que temos é sobre todo nos propietarios que son descoñecidos. Nos, señor Santiago, cumplimos coa nosa parte da lei. A nosa parte da lei é notificar, facer cumprimento da lei. E logo, as faixas que ti dices, faixas secundarias, son parte da xestión do Concello. Pero o Concello non ten potestade sancionadora nesas faixas. É da Xunta de Galicia. E nós, todos os anos, lle pasamos unha relación á Xunta desas parcelas que temos que limpiar, que están en faixa, e que a Xunta ten o servicio combinado cos concellos a través de SEAGA, que a resposta ainda estamos hoxe esperando a deste ano e a do ano pasado tamén. Nos atendemos as nosas competencias, claro que sí. E de feito nos, tamén respondo ao portavoz do Grupo Mixto, nos temos propiedades municipais, por suposto que sí. E todos os anos facemos desbroces. E para iso temos o plan anual de desbroces, para manter as condicións que hai que manter, camiños municipais, resalidos, e os aparcadoiros disuasorios nestes casos. E, pois facemos tamén o mantemento das estradas, que temos bastantes kilómetros, por certo, en estradas. En canto a, aquí, o que nos decía o portavoz do Partido Socialista, de recuperar as comisións de medio ambiente, podo asegurar que temos contacto continuo coas comisións, coas comunidades de montes, prácticamente casi todas as semanas. De feito, ainda hoxe comuniqueme con todos os presidentes das comunidades de montes por diferentes proxectos que temos, e o contacto é máximo, continuo. Teño o meu contacto e o da alcaldesa e dos todos os compañeiros, e estamos abertos, por suposto. Creo que é algo que nos digamos que nos diferencia, ou diferencia non, algo que nos caracteriza a cercanía que temos, que nos estamos dispostos a conversar sobre calquera iniciativa, proxecto, sexa da Asociación de Veciños, de Comunidades de Montes ou calquera outra asociación. O sea, non fai falta constituir unha comisión como tal cando o contacto é diario, non? En canto ás, comentabas que moitos problemas tedes nas comunidades de monte con como atacar ya as invasoras e eso, eso xa igual xa non nos corresponde tanto ao Concello, porque tampouco somos especialistas en xestión do monte, non? Ao final, eso, pois terá que ver unhas políticas que veñan de arriba, da Xunta, ou que sexa, que dictamine un pouquiño a xestión que hai que facer no monte, que creo que ten que ser bastante diferente da que é. E é certo que, pois hai, para iso tamén temos os axentes forestais que están facendo un traballo importante na erradicación de invasoras, e pois ese é o camiño a seguir. Partido Popular. Gracias, señora alcaldesa. Un tema importante estes, non pasa nada que se pase un minuto ou dous. Creo que é importante debatir e que os veciños se escoiten. Mire, estou intervindo eu. Non dirixes, tío pleno, establecerei eu os tempos e as quendas. Si, a súa eu xa sei que o levas fatal. A súa apetencia en función de quen fale do que lle interesa. Usted levo fatal. Se fai favor, empece o tempo de novo. Ten 3 minutos e eu lle direi cando remato o tempo. Gracias. Non se poña nervioso, que eu sei que este tema é moi nervioso, porque estes días xerou bastante controversia. Claro, xusto. Claro, a incompetencia do goberno local e que queda manifestada a día de hoxe. Mire, decreto asignado o 14 de agosto do ano 2025, é dicir, fai 14 días, pola señora Dolores Castiñeira Alén, señora presidenta deste pleno. Fai 14 días vostede asinou un decreto donde dice: considerando que os concellos poden chegar a ser responsables subsidiarios das obrigas de xestión de biomasa vegetal no caso de que estas non foran atendidas polos titulares, a tales efectos cumple liquidar provisionalmente os costos dos traballos a executar. Oiga, mire vostede, se está contradicindo, se está recoñecendo que vostede ten a competencia, vostede ten que notificar, vostede ten que facer cumplir a lei para que desbrocen os veciños. Mire, vostede firma co decreto 14 de agosto. O 22 de agosto é publicado no Boletín Oficial do Estado. A mesma relación de propietarios do noso Concello. Vale. Resulta que, claro,
O curioso desto é que, oiga, é que expedientes está publicando, señora Alcaldesa? Expedientes de data de resolución o 27 de maio do ano 24, é dicir, 1 ano e 3 meses, do 8 de julio do ano 24, do 9 de julio do ano 24, do 9 de julio do ano 24, iso chamase xestión, agilidade, rapidez, eficacia. Incompetentes é o que son vostedes. Incompetentes. Por lo tanto, non boten balón fora, asuman as súas responsabilidades e non culpen os demais do que non son responsables. Señora alcaldesa, iso é o que son vostedes. Mire, agora van a decir dentro do pouco que, claro, como se temos a ordenanza, ve como ahora se limpian as fincas. Non, mire, é que estas fincas se van a limpiar a través da publicación de fai 6 días no Boletín Oficial do Estado, de expedientes que veñen de fai máis de 1 ano atrás. Iso é a realidade. Non das que vostede... Non se ría que é unha falta de respeto, señora alcaldesa. A sonrisita non lle queda ben en esta ocasión. Por lo tanto, señora alcaldesa, o que lle estou dicindo é que queda de manifesto a súa incompetencia. E, por concluir, quero facer un par de reflexións. Primeiro, a alcaldesa ten as competencias tal como se quedou demostrado no día de hoxe a través da Lei 3/2007 e da Lei do Solo de Galicia. 18 anos non facendo unha ordenanza municipal que lle correspondía ao Concello, tempo que levan gobernando neste Concello. Segundo, por lo tanto, é falso que se publicou nos medios, nas redes sociales deste Concello que pagamos todos, se dixo por parte dos concelleiros a veciños que preguntaban ao respecto e pola propia alcaldesa. Terceiro, votamos en contra no seu momento, tal e como se pode ver e escoitar no vídeo do pleno, para darlle voz e a participación antes de aprobar inicialmente esta ordenanza aos colectivos, concretamente e sobre todo as asociacións veciñais e as comunidades de montes. Cuarto, tardaron vostedes, como dixen, 18 anos en traer a este pleno esta ordenanza. E quinto, fagan os procesos por orden e tendrán o apoio deste grupo. Non intenten ir pola camiño máis corto e, sobre todo, vostedes mesmos o ven a retratar. Está ahora mismo en procedimento a redacción da ordenanza de residuos, verdad? Entón, ahora sí que empezaron abrindo a participación aos veciños. Termino, señora alcaldesa. Sexto, a todos os veciños, non se lle compren os titulares e as manipulacións deste goberno e vayan ao fondo da cuestión. Son expertos en manipular. E sétimo e última, agora que sí xa se lle deu voz e oportunidade aos colectivos, a Comunidade de Montes, como dixen antes, este grupo votará a favor desta ordenanza, que foi o único que pediu en aquel pleno. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señora alcaldesa. Partido Socialista? Simplemente dos comentarios. Non cuestiono a comunicación do goberno coas comunidades de montes, porque un dos que recibo os mensaxes son eu, son consciente, pero non é o mesmo unha comunicación a cada comunidade de montes, sea a todas as xuntas ou cada unha individual, que ter un organismo que axude a crear un tipo de prioridades, de políticas, e o mellor axudar ou facer hincapié nas que menos recursos teñen. E en canto a política forestal, bueno, hai cousas que poderíamos facer desde aquí, nada máis. Grupo Mixto Benega? Bueno, só lembrarlle ao señor Roncoso de que se a relación coas entidades é como el a fala, todo aquel proceso do ano 21 de constituir comisións coas asociacións do Concello e do demais, queda automáticamente anulado. Unha cousa é a relación directa que se poida ter para efectivizar, para executar ou para discutir en algún momento alguna situación, e outra cousa é esas comisións que se trataba de implicar o tecido asociativo en diferentes ámbitos municipais para dar voz e para dar debate. Para dar voz e debate. Iso, señor Troncoso, non se substitúe, non é sustituible coa relación súa directa cos presidentes ou presidentes da Comunidade de Montes. Marcos, podes pechar, tes unha quenda de 2 minutos. Sí. Nada, primeiro, ler aquí, xa que o señor Santiago Rodríguez da Vila fai tantas referencias á lei de incendios, de prevención de incendios. O artigo 6 de competencias da comunidade autónoma corresponde á Xunta de Galicia, A, B, C, interesantes a D, programar e executar actuacións de prevención e loita contra os incendios forestais, establecer as medidas de prevención e loita contra os incendios forestais que sexa necesario adoptar tanto pola administración como polos particulares e asegurar o seu cumprimento, e importante tamén a J, proceder á execución subsidiaria ou directa de traballos preventivos nos termos establecidos nesta lei, que non se está a cumplir. Despois,
Ben, creo que estamos o debate un pouco diluíndose por onde non ten que ir. Aquí o que estamos traendo a ordenanza, a creación, a aprobación inicial desta ordenanza que tuvo que vir por segunda vez, porque na primeira non hubo ninguna aportación, non hubo debate no punto que se tiña que debatir, hubo dúas comisións, non se aportou nada, hubo este segundo pleno que se trae esta ordenanza e hubo tamén a xuntanza que tivemos. Aportacións ao documento, cero. Ou está moi ben esta ordenanza ou non importa, que non creo que sea o caso. Por suposto, Salustiano, que nos damoslle voto e teremos debate de calquera proxecto, calquera tema que queiran ter tantas comunidades de montes, asociación de veciños ou calquera asociación. Eso non vai por aí o tema. Que tiñamos contacto, non quere dicir, contacto telefónico non quere dicir que non lle damos nin voz nin voto ás asociacións, nin moito menos. Pero a comisión, non sei. Nada, eu xa me lei. Vale, non lle permito un minuto porque todo o mundo cumpliu as súas quendas de 5-3 e o ponente ten dereito a pechar a mesma e ademais agora estaba intervindo eu. E ademais teño que respostarlle, señor Santiago, porque vostede... Pero vai me deixar falar? Ou vai a seguir sendo igual de irrespetuoso? Bueno, en definitiva, xa comprobades o nivel de nerviosismo de algunhas persoas. E repito, é normal que se estea nervioso cando non se teñen argumentos para haber votado no seu momento en contra. Certo que a posición do BNG tampouco foi a mellor con esa abstención, pero o Partido Popular votou en contra da aprobación inicial desta ordenanza. Votou en contra, ademais, sin analizar o documento, sin debatir o documento, sin aportar absolutamente nada ao documento. O único que lle interesaba nese momento era evidenciar que o goberno estaba solo, que era un goberno de 4 persoas, na que os 2 compañeiros do PSOE non estaban e que estou segura, ademais, de que por sentido común levarían adiante a aprobación desta ordenanza, pretendían que esos documentos máis importantes que eran o orzamento e a aprobación desta ordenanza, que é moi importante, porque amplía precisamente a nosa capacidade de maniobrar, pois só pretendía iso, visibilizar que o goberno estaba en minoría. Deulles igual, o importante que era aprobar esta ordenanza para a veciñanza. Iso deulles absolutamente igual. De feito, deulles tan igual que despois de votar en contra dicindo que faltaba ese período de aportación, cando se abriu esa quenda, primeiro, a reunión cos colectivos o 18/7, na que apareceron comunidades de montes e asociacións veciñais e ningún representante político dos que votara en contra. E despois o Partido Popular nesa quenda do 24/7 ata o 18/8 non aportou absolutamente nada. Nada. Iso era o que lle importaba e polo que quería votar en contra a ordenanza. Non nada tiña que ver con iso. Era evidenciar a situación do goberno e non preocuparse por unha situación que ademais estamos vendo cal é o resultado. O noso país queimase, as nosas parroquias se queiman. E nós temos que facer todo o traballo e aportar esas ferramentas. O señor Santiago Dávila tamén dixo que este goberno tiña que traballar e aportar ferramentas. Voulle decir eu cales foron. No 2024 xa lle dixo o concelleiro Marcos Troncoso, de 224, 143 resueltas, o 65%. Somos bastante máis ambiciosos. Aquí sí que somos ambiciosos. Por certo, creamos o posto de técnica de medio ambiente que xestione estes expedientes. Iso non se lles ocurriu nunca a vostedes. Supoño que non era prioritario. A patrulla verde, gracias á Protección Civil, a Policía Local e os colectivos veciñais, se vixían os montes. Por certo, animo as comunidades de montes a que participen tamén de maneira activa nesta vixianza e que despois de reunirnos hoxe coa xente forestal de distrito cree que é fundamental. Ademais delo, plan anuais de desbroces polas estradas, resalidos municipais, que se realiza 2 veces ao ano. Adquisicións, hai nada, recentemente de batelumes para a Protección Civil. A ordenanza de biomasa, esa que tumbaron vostedes. E como eu, nin Marcos, somos persoal técnico que elaboramos a ordenanza, voulles explicar concretamente a leer
para que sirve esta ordenanza, porque sacou un batiburrillo de concellos e de notificacións que efectivamente esta alcaldesa fai, porque sí, a nosa competencia pode notificar, pero que non podemos responder subsidiariamente e actuar, era o que non podíamos fazer, e con esta ordenanza sí que o permitía, e vostedes saben perfectamente, pero xa que non acreditan na alcaldesa, voulles a decir o que dice a ordenanza e que manifesta a técnica. A ordenanza da xestión de biomasa da plantación de forestais ven a reforzar a propia lei do solo, a nosa ordenanza, ven a reforzala, e a axilizar a tramitación e resolución dos expedientes relacionados, acúrtanse os tempos. Polo tanto, a ordenanza ten como finalidade cubrir a necesidade normativa da xestión de biomasa nos ámbitos que queda fora da Lei 3/2007, esa ordenanza que xa existía e que decía Santiago Davila que tiñamos que haber traído xa. Hombre, eu recórdolle, primeiro, o esforzo, tremendo esforzo da Consellería de Medio Ambiente a través deste concelleiro que leva exactamente 2 anos e escasos meses traballando en un tema sumamente importante. Iso é un dos apartados, os problemas que se pretenden solucionar con esta iniciativa, que foi o único que leu el. Obxectivos da norma. O obxecto da ordenanza é a regulación da xestión da biomasa nos terrenos de solo urbano e el núcleo rural no termo municipal do Concello de Salceda de Caselas, por non estar definidos na Lei /3/2007. Precisamente, como non estaban definidos, precisamente se crea esta ordenanza para definilos. 3/2017 de prevención de defensa contra incendios forestais. Este é o motivo da creación desta ordenanza. As ferramentas cas que traballamos e nas que levamos, de verdade, credo, nos adicadolle un montón de tempo e sabedes, son obxectivas porque están aí entre a creación do posto Patrulla Verde, un recurso máis, a limpieza de pozas en todas e cada unha das nosas parroquias para que precisamente hai abastecemento de auga, algo que foi fundamental na Picoña, porque estaban 2 pozas, unha dela cuidada pola veciñanza e outra na que colaborou xunto cos veciños da Picoña, algún deles aquí presente, no mantemento desa poza que foron moi importantes na extinción do fogo. Por que insiste vostede en decir que esta ordenanza non pretende solucionar o que nos estamos a decir? Non minta. Dice os informes técnicos, dice a propia ordenanza. Eu non vin que en ningún dos nosos comunicados vostede rebatira ningunha das informacións que mostramos. Non rebatiu absolutamente. Non me interrumpa. Eu na súa exposición xamais o interrumpo. Non me pode interrumpir. Bueno, non quero escoitar. En definitiva, este era un paso moi importante, que hai máis dun mes que se tiña que haber dado. Traese aquí un traballo que fixo este equipo de goberno. Sí, efectivamente. E se traeu, vostedes votaron en contra co único obxectivo político de... Non minta. Sabe por qué? Porque ademais a lei xa prevía ese período de audiencia. Non minta. O que pasa é que estes días sei que foron duros, moi duros. Vivir na Picoña o que se viviu e o que se está vivindo no país é duro. E a crítica da veciñanza é dura. Nos damos os nosos argumentos. Non somos perfectos, nos queda moitísimo por facer. Moitísimo. Pero estas son as cifras e estas son as ferramentas de traballo deste goberno. E aquí, quen votou en contra desa aprobación inicial de ordenanza, que é fundamental, é que efectivamente, como anticipou o señor Santiago Rodríguez Davila, pronto se verá precisamente o efecto desta ordenanza, porque se van a empezar a limpiar franxas. Él dice que non, que xa viña, iso xa viña dado. Somos nós que somos uns aproveitados. Ocasionalmente pasábamos por aquí e aprobamos unha ordenanza e agora casualmente nos vamos a ver beneficiados. Bueno, eu creo que hai que facer un exercicio de responsabilidade ante algo tan serio. E, sobre todo, eu creo que hai que ser incluso autocríticos. Porque Marcos leulle algunha das competencias da Xunta. Eu non lle quero ler toda a retaíla e ver en que falla a Xunta. Necesítanse medidas estruturais, necesítase confiar no rural. Claro, como dice un compañeiro meu que lle encantaría vivir no rural, non se pode deixar o rural sin pediatras, e que teñan que ir a 100 kilómetros. Non se pode deixar o rural sin transporte, non se pode deixar o rural sin servicios, porque nadie quere vivir no rural. E se non se vive no rural, o monte non se cuida. E, por certo, cantos leva gobernado o Partido Popular na Xunta? Medidas estruturais
medidas de outras ideas para o monte, para que sexa rentable. Non, iso non está previsto, non? Eu creo que deberían ser un pouquiño máis autocríticos. Non somos exigentes, pero con nós mesmos. E sinto moito, non traten de enverdar o debate, confundir a veciñanza cando cometeron un grave erro votando a aprobación desa ordenanza inicial. Foi un tremendo erro, e recoñézano. Votamos, pois, a aprobación inicial da ordenanza municipal da xestión da biomasa e plantacións forestais. Votos a favor? Agora sí, como tiña que haber sido desde o principio, unanimidade. Punto 5, expediente 2132/2025, aprobación do proxecto de obra denominado Reforma Parque Raíña Aragonta. Pois ben, creo que todos e todas coñecedes o Parque Raíña Aragonta. Vais alá da polémica que hai detrás dele, que ainda seguimos pagando unha débeda pola expropiación incorrecta dese parque, pero eu son das que miro... Pero, non, hoxe está por interrumpirme. Bueno, vou a deixar. Sei que está nervioso, vou a deixar, e se é unha forma de aliviarse interrumpirme todo o rato, deixo que o faga. Non me vai parecer mal, Santi. Fago. Un parque creado no 2008, reformado ademais íntegramente no 2015, estamos no 2025, logo, algunha cousa máis? De verdade van a estar así durante toda a intervención? Está mentindo continuamente. Pero mentín na reforma do parque. Claro, íntegramente, o 2015. Pero ela está escoitando, vostede cree que é tomar en serio? De verdade? O que está dicindo? É inaudito, É inaudito, ou seja, que no momento de exposición do punto, que ainda non teñen a quenda de debate, interrumpan a alcaldesa, que aínda non dixen absolutamente nada, e despois ademais van a ter a súa oportunidade de debate, me parece unha falta, bueno, eu avergonzaríame desa atitude, pero alá vostedes, eu avergonzaríame moito. Creado no 2008, reformado íntegramente no 2015, logo de 10 anos, toca esa renovación. É un parque de máis de 6.000 metros cuadrados, que conxuntamente cos outros parques que temos na vila necesita melloras e necesita mantemento. Moitas veces xuntamos neste salón de plenos os nenos de infantil que veñen a visitarnos e de primaria, e cando se lle pregunta cales son as súas demandas, porque nos gusta escoitalos, pois máis dunha vez, máis dunha ocasión falan da renovación dese parque que é moi usado polos nosos nenos e nenas, que sabedes que temos a gran fortuna de ter en esta vila. Son moitos os parques que ademais están espallados por toda a vila e todas as parroquias. Son moitos deles os que teñen que sufrir melloras, vamos facéndoas ademais paulatinamente, pero ahora creíamos que era, despois deste 10 anos, que a cantidade de nenos e nenas que van a ese parque tocaballe o Raíña Aragonta. Somos a vila de infancia, polo tanto, hai que coidar esas demandas da nosa rapazada. Unha obra dun conxunto modular na zona de xogos que será sustituiránse todos os elementos que hai agora mesmo por un único elemento, unha única plataforma dunhas dimensións de 131 metros cuadrados. Será esa plataforma que vai requirir cimentacións, vai a necesitar pavimentación, céspede, caucho, e ese elemento de xogo pois é único que vai sustituir os que están agora, e que estamos seguros que ademais vai ser do agrado de todos os nenos e nenas. Un proxecto valorado en 48.351,68 e que pronto ademais será levado a cabo conta ca financiación do máis provincia 2025, que xa foi aprobado, e traemos o proxecto precisamente para a súa aprobación nesta sesión plenaria. Palabras, Partido Popular. Boas tardes, noites a todos e todas, público presente, membros da corporación e tamén a todos os que nos seguen a través das redes sociales. O noso grupo recoñece que a reforma do Parque Raíña Aragonta é unha actuación necesaria e positiva para mellorar un espazo público moi utilizado pola nosa veciñanza.
un dos parques máis concurridos do noso concello, sobre todo polos máis mozos e cativos, que require actualizarse nun lugar máis atractivo e funcional. Un parque con novas e modernas zonas de xogo e, sobre todo, que é o máis importante, zonas de xogo seguras. Somos coñecedores e cabe recordar o accidente ocorrido en dito parque o 12 de febreiro de 2022, donde unha moza veciña deste concello sufriu a rotura da tibia da súa perna izquierda e que a día de hoxe presenta secuelas. Somos coñecedores de todo o que viviu esta familia buscando responsabilidades durante estes 3 últimos anos. Un accidente provocado por unha neglixencia en seguridade donde a altura do columpio da cesta non cumplía coa normativa vixente en materia de alturas. Unha neglixencia pola cal o Concello deberá responder con unha indemnización que pasa a segundo plano, xa que o principal é o estado físico da moza. Como xa manifestamos en máis de unha ocasión, para o noso grupo a seguridade é unha prioridade. E o mellor que podemos facer para evitar calquera accidente desta índole é a prevención. De aí que instamos a que se leve a cabo un calendario de revisións en materia de seguridade de todos os parques e zonas lúdicas e de lecer e esparcemento de todo o Concello. Volvo a repetir, para nós a seguridade é prioritaria. Por outro lado, estamos ante unha aprobación dun proxecto de reforma onde non se tivo en conta a opinión do grupo maioritario desta corporación. Descoñezco se tiveron en conta o resto dos grupos aquí presentes, así como nos hubiese gustado que se tivese promovido a participación veciñal de asociacións e de usuarios no deseño de dita reforma. Un proceso de aportacións aberto a todos e que axudase a complementar e garantir que a actuación responde realmente ás súas necesidades. Ben, como xa dixen, unha reforma necesaria, donde votamos de menos un proxecto máis ambicioso, no cal incluíse unha reforma integral de todo o parque, tal como xa propuxo o noso grupo. Unha reforma necesaria polo que o noso voto vai a ser favorable. Moitas gracias. Partido Socialista. Que a reforma do Parque Aragonta non supoña tamén esquecerse dos outros parques, tanto os que están no casco urbano como os das parroquias, independentemente de que algúns sean de titularidade privada, sea comunidades de montes e asociación de veciños, porque aparte, aínda que sean de titularidade privada, non deixan de facer unha función pública. Por lo tanto, entendemos que a efectos prácticos son públicos. Sí, evidentemente, todo o que sea mellorar, pois considerámoslo positivo, pero ter en conta iso e a seguridade tamén neses outros parques. Grupo Mixto BNG. Ben, todo o que sexa para as crianzas, benvido sexa. Nos, en todo caso, o que lle pedimos ao goberno local é que teña en conta elementos novedosos para os parques infantís, que non se esqueza de que nas parroquias eu creo que non son parques privados, outra cousa que as comunidades de montes cedan o espacio, pero ao final son parques públicos e son de toda a veciñanza, que non se esqueza sempre que poida de ir mellorando os parques nas parroquias, porque sabemos que a zona urbana luce moito, pero nas parroquias os nenos e nenas non son menos. Gracias. Ui, para nada son menos. Contrario, son de parroquia e iba ao Parque do Borralliño. De feito, estou de acordo. O sea, eu creo que non hai que, por atender unha cousa, deixar de desatender outras. Son exactamente 13 parques os que hai nas parroquias. Hai 2 parques en Soutelo, Madorro e Borralliño. Hai 2 parques en San Xurxo, Centro Cultural e a Unitaria. Hai 3 parques na Picoña, a Rotea, Centro Cultural e Rubal. Hai 2 en Entenza, no barrio do Torrón e no Centro Cultural. Un en Budiño no Centro Cultural, outro na Feira no Centro Cultural e outro no Barreiro no Centro Cultural e outro en Parderrubias no Centro Cultural. Un total de 13, que sumados os 5 do centro son 18. Somos 36 km cuadrados. Sale cada 2 km cuadrados hai un parque. Eu creo que poucos sitios hai máis parques que Salceda.
e eu creo, polas revisións periódicas precisamente que se fan, e podedes velas nesa revisión de facturas que facedes cando vedes o listado de gasto do Concello, a inversión que se fai en cada un deses parques. E xa lle digo que maioritariamente, xa vos digo que maioritariamente é precisamente nos parroquias. E efectivamente, moitas deses parques están en titularidade da Comunidade de Montes, polo tanto deberían ser xestionadas polas mesmas. Se ben é certo que entendemos que ten un interese público para a parroquia e, polo tanto, o Concello asume ese mantemento, reparación e incluso sustitución que se levan feito non só nos parques, sino en moitas das unitarias que hai polos colexios. Eu creo que atender unha cousa non significa desatender o demais, o contrario. Os 18 parques, e senón así trasladadillo a esta alcaldesa ou a concelleira de Educación, teñen que estar todos en perfecto estado. Senón así, non lo facedes saber. Eu creo que este cambio era necesario precisamente porque a cantidade de nenos que van que usan ese espazo é moito maior que noutras ubicacións. Sendo necesario o cuidado de todas. Me fai gracia o que dice o Partido Popular, non, Iván? Seguro que se hubiéramos investido máis no parque diríades que era un despilfarro que tiña que ir para sanamento ou para outra cousa, porque sei que nunca vades a estar contentos. Me alegro, en todo caso, me alegro de que votedes a favor deste proxecto. E tamén me fai moita gracia que neste proxecto non contamos con vos. Neste sí queredes participar, no dos orzamentos non. Neste sí que queredes participar, pero nas propostas de a ordenanza de biomasa non. Hombre, non sei, igual hai que participar un pouco en todo, non? En todo caso, me alegro moito que vaiades a apoiar o punto. Unha necesidade, un elemento moderno que precisamente nos preocupaba, como ben decías, a seguridade. No 2022 ese malogrado accidente, esa situación, desde logo creo que non foi xestionada correctamente. De feito, unha vez estivemos na alcaldía, tratamos de solucionar ou de algún xeito, darlle resposta a toda esa situación e de verdade, lamentable, estas cousas pasan, pero eu creo que aquí o que prima sobre todo é unha boa xestión e darlle resposta á veciñanza no caso de que estas cousas sucedan, que foi o que intentamos facernos. Creo que os nenos e nenas de Salceda van a estar moi contentos e cando nos vexan ao equipo de goberno, pero sobre todo a Selene e a min, que é a quen nos demandan o cambio no parque, pois estarán orgullosos, contentos de que toda a corporación apoie este proxecto. Máis palabras? Votamos, pois, votos a favor deste proxecto, unanimidade. Pasamos ao punto 6, a ratificación do apartado primeiro da resolución número 2025-0388, aprobación do proxecto de execución de adaptación de acceso ao pabellón municipal. Ben, pois este proxecto, creo que tamén é unha demanda histórica, non? Se antes falábamos do parque Raíña Aragonta, que a primeira estrutura de parque foi no 2008, estamos falando que esta entrada leva neste estado con pequenos parches de reparación dende os 75. 1975, sí, aí nada cumplía 50 anos o CEP Altamira, e ese espacio eu aseguro vos que, ademais da colocación da carpa para a protección dos nenos e nenas a salida do autobús, poucos cambios tuvo. Ten un pavimento deteriorado, ten múltiples obstáculos, ten bordillos, ten zapatas de cimentación que axudaron a suxeitar esa carpa, ten escaleiras, un espacio moi pouco accesible. O sea, creo que todos e todas seguro que pasastes por ali máis de unha vez. Pasan centos de nenos e nenas a diario, ben sexa para o CEP Altamira, ben sexa para o pabillón, e o obxectivo que tiñamos era eliminar eses obstáculos existentes facendo un pavimento moito máis uniforme, continuo, e ademais implementando a recollida de augas que ali campa as súas anchas cando é un sitio tan habitual de paso. Non é só estética, é, sobre todo, accesibilidade e mellora das recollidas, canalización de servicios e a recollida de augas. Un importe de 57.736,95
a coordinación sempre, por suposto, cos clubes deportivos máis que a dirección do CEP Altamira. Calculamos que a obra comece entre outubro e novembro. Temos xa a financiación aprobada para ela a través do Mais Provincia 2025 e, por unha cuestión de plazos, fixos a solicitude e faise necesario traer a ratificación dese apartado primeiro a esta sesión plenaria. Palabras? Partido Popular. Ben, bueno, pois este é outro procedimento ao revés, non? E como ben dixo a alcaldesa, primeiro se aproba e logo se trae a pleno para que se rectifique, non? O lo tomas ou lo dejas. E entonces, bueno, así é o que pasa. Vamos indo entrampando as cousas, vamos indo mellorando cousas, en outras medio mellorando, en outras empeorando, e ao final pois vamos parcheando como se pode cuestións que tiñan que ser dende un punto de vista integral, pois proxectos moito máis ambiciosos en todos os sentidos. Iso non quere dicir que tiñan que facer todo de golpe en un mismo anualidade, etcétera, etcétera, non? Lo estamos vendo estes días no asfaltado alrededor do IES, non? Donde nos planteábamos outro tipo de proxecto, non se tuvo en conta e ao final, pois o que se fixo foi asfaltar. Moi ben, está mellor, lóxicamente, estamos todos de acordo en mellorar eso, mellorar de asfaltado, faltaría máis, pero que se queda aí, e hasta aí hemos llegado, e a outra cuento mariposa, e deixamos as cousas a medias, como outras cuestións. Me estou acordando da reforma de ampliación da carretera de Picoña, anos despois vou volver a asfaltala, en Budiño, etcétera, etcétera, que vai ao Borralliño, bueno, en fin, vamos como dice outro, vamos chapuceando por aí, facendo as cousas, deixando as cousas a medio facer, e ao final pasa o que pasa. En este cuestión, lóxicamente, como se vai a mellorar, pois a accesibilidade a esa zona do pabellón e tamén o acceso lateral ao Altamira, pois lóxicamente nós vamos estar a favor e vamos a apoiar independentemente de, como se ten dito en moitas ocasións, de facelo de outro xeito, de outra maneira, ou parecido ou mellorable, non? Por lo tanto, nada, como é o que ven a pleno, como é o que hai que votar, pois lóxicamente, ou lo tomas ou lo dejas. Gracias. Partido Socialista. Apoiamos a mellora da entrada. Moi ben. Grupo Mixto BNG. Bueno, sendo unha obra que tamén atañe os colexios, lamentar simplemente que a Consellería de Educación non sexa máis sensible a este tipo de necesidades, non? Vamos apañados, Tano. Levamos, non sei cantos anos, agardando a que tome medidas para a mellora de temperaturas no Cras Rañera Gunta, levamos agardando non sei canto tempo para que cubran a solicitude de patio cuberto que demandan as AMPAs no CEP Altamira. Bueno, en fin, efectivamente tiña que ser algo asumido por Educación, pero non pasa nada, nos creemos que esta obra é necesaria e que ademais vai redundar na calidade de vida de todos os nenos e nenas e as persoas que pasan por aquel espacio, precisamente porque se crea accesibilidade. Bueno, pois eu alegrome de verdade de que esteades de acordo. Para nada, o que dice Santi son, bueno, pois de algún xeito é a súa opinión. Eu o que si quero decir é que non se trae o proxecto para forzar a votar, para nada. Este proxecto nace precisamente nós tiñamos destinado dentro do Mais Provincia un capítulo importante de investimento ao saneamento de Entenza para ilo facendo por tramos. No momento no que sale o plan extraordinario, evidentemente volcamos todo o noso esforzo de traballo e decidimos que esa financiación ten que ser para o saneamento de Entenza, e esa partida que tiñamos reservada, bueno, pois tiñamos proxectos, non ocurrencias, para nada, traballo e xestión, tiñamos proxectos agardando a financiación e ao acabarse o plazo, porque a resolución do plan extraordinario foi moi tarde, menos mal que, como sempre, tiñamos os deberes feitos e decidimos que esta era unha obra importante. Reformulouse, por certo, o proxecto, que xa estaba creo que do 2021 ou 2022, reformulouse o proxecto, presentouse e foi aprobado. Evidentemente, para presentalo en tempo e forma, ten que haber un decreto de aprobación. Por iso, primeiro se aproba e logo se trae a ratificación. Xa me gustaría a min ter sempre plazo suficiente, cousa que a Xunta non dá, para pasalo primeiro por pleno e logo ser enviado. Por iso, moitas veces se trae o pleno a ratificación dese decreto, porque os prazos da Xunta non dan. E, evidentemente, nos estamos aquí para xestionar e non para perder oportunidades. Se envía, se solicita e, como nestas dúas ocasións, pois foron aprobadas. Votamos, pois, a favor deste proxecto de execución de adaptación de accesos ao pabillón municipal. Votos a favor?
unanimidade. Acabada a parte resolutiva, pasamos á actividade de control. O primeiro punto, expediente 1121/2025, de acción de conta dos informes de tesourería sobre o período medio de pago de morosidade do primeiro trimestre de 2025. O segundo, expediente 1955/2025, sobre o segundo trimestre de 2025. O expediente 1138/2025, do primeiro trimestre de 2025. E o expediente 1168/2025, de acción de conta do informe de intervención sobre o resumen anual de control interno 2024. E, por último, no punto 5, a acción de conta de decretos dende o 2025-0852 de 30 de xuño ata o número 2025-1049 de 22 de agosto. Alguna consideración? Non? Último apartado, rogos e preguntas. Comezamos pola quenda do Partido Popular. O rogo que lle fago, señora alcaldesa, é que o Goberno traballe nun plan integral de melloras e de previsión en tanto material como persoal, seguridade, etc., que a tiña a Policía Local. De todo se sabida da situación actual da nosa Policía Local, dos medios, da falta de personal, do que vai a suceder dentro duns anos, e, por tanto, lle pido con tempo e formalmente en un pleno que fagan un plan que abarque todas esas índoles que lle acabo de manifestar. O segundo rogo que lle fago é que deixen de utilizar, xa o fixemos fai tempo e o vou a solicitar, que deixen de utilizar as dependencias municipales, os fondos públicos de todos os acedenses para autopropaganda do Goberno en cuestións que nada teñen que ver ca xestión municipal do día a día. É triste e lamentable ver o que está a suceder nas redes sociales oficiales do Concello que pagamos todos, facendo autobombo, facendo incluso cuestións que nada teñen que ver ca vida pública e municipal. Lle rogo por segunda vez que deixen de utilizar os fondos dos veciños para cuestións de autopropaganda e de política que non é política seria e rigurosa. Pola miña parte, ningún rogo máis. Luís? Boas noites a todos e a todas. O rogo, ou sea, presentei dos rogos, limpieza de pedras caídas na estrada, na estrada do acceso á revolta número 60 en Prado Rubias, concretamente no treito entre a casa de Moisés e Fillo Marcial, producironse recientemente caídas de pedras sobre a vía, o que supón un serio risco para a circulación de vehículos e peóns. Obstaculiza o tránsito normal e seguro, pode provocar accidentes ou danos nos vehículos. Por todo isto, solicitamos que o Concello proceda á retirada e limpeza das pedras caídas canto antes, así como a revisión do estado do noiro ou talude se fose necesario para evitar novas caídas. Si me permites, Luís, a pesar de ser un rogo, vouche a contestar, sí, porque o asfaltado, a urbanización do espazo do IES Altamira, precisamente Pedras Rubias, aproveitando que estaba a maquinaria e vendo teu rogo que meteches por registro antes desta sesión plenaria, aproveitamos a chegarnos a revolta, precisamente a esa dirección, para ver si, xa que tiñamos a maquinaria ali, se podía retirar. Non o tocamos nin o vamos a tocar, porque tocalo implicaría seguramente o derrube do muro. Non só dese muro, sino do que hai a continuación de pastas. O que se fixo foi emitir unha providencia por parte da alcaldía, informe da policía local do estado dese muro, da perigosidade, e ademais teño que decir que a biomasa desas parcelas tamén está sin xestionar. Polo tanto, fixose informe policial que foi remitido, non sei se recibiron xa notificación as persoas propietarias para que reparen, porque eles teñen a obriga, son que suxeitan a terra, de reparar eses muros. Nos íbamos precisamente a solucionar o problema viario retirando esa terra e esas pedras, pero, aconsellado polos técnicos, dixeronos que non o tocáramos porque o perigo de derrube é importante. Por iso se actuou con rapidez emitindo esa providencia. O segundo é o arranxo dunha fochanca na carretera de Fontán ao Galiñeiro. Por medio do presente desexo poñer en conhecimento do Concello que existe unha fochanca na estrada Fontán-Galiñeiro que supón un serio risco para a seguridade viaria. Esta fochanca afecta negativamente a circulación de vehículos, podendo provocar danos materiais ou accidentes polo desnivel que nos atopamos na marxe contraria. Solicítase a revisión urxente do firme e a realización das actuacións necesarias para a súa reparación. Recollemos o rogo. Máis rogos? Partido Socialista?
Venega. Nós temos un rogo, señora presidenta, e que convoca unha xunta de portavoces para debater a posibilidade de regular o uso das redes sociais do Concello para que non sexa un escaparate de publicidade non encuberta á vista da aparición desde a distancia dunha veciña con un negocio na vila como outro 7 ou 8 da mesma actividade que realmente non entendemos é impresentable. Podería repetir, Tano, me están pedindo os concelleiros? Que se convoca unha xunta de portavoces para debater a posibilidade de regular o uso das redes sociais do Concello para que non sexa un escaparate de publicidade non encuberta. Aquí non hai publicidade encuberta, non é encuberta. O sea, está á vista. Á vista da aparición desde a distancia dunha veciña cun negocio na vila, como outros 7 ou 8 da mesma actividade. Non entende? Bueno, en todo caso, logo debatímolo. Evidentemente o goberno quen decide como xestionar as súas redes sociais. Teño ben claro, tamén me parece curioso que coincida en este punto co Partido Popular. Eu creo que non deben seguir as redes sociais dos diferentes grupos políticos de diferentes cores políticas. En definitiva, a xestión das redes evidentemente competelle o goberno e a nosa forma de xestionar. O sea, eu fago partícipe sempre de que entre no goberno e dende dentro, bueno, pois se tratemos de mudar aquelo e chegar a puntos de entendemento, pero esa acusación que fai eu non entendo. Explicaránola despois, pero non a entendo. Aquí o que se trata é sempre de fomentar o comercio local, sempre. Sexan membros de asociación ACISA, sexa por outros motivos, o que se pretende mostrar ao mundo precisamente ese dinamismo de Salceda e a fortuna que ten Salceda de ter un comercio local activo. Realmente non sei a que caso se refire, xa non lo comentará, bueno, e veremos segundo vostede que erro se cometeu e se foi así, bueno, pues tratará de enmendarse, pero desde logo eu non son consciente de que cometeramos ningún erro en canto a publicidade de ninguén. Mais? Preguntas? Con fecha 27 de febreiro deste mesmo ano aprobamos a Ordenanza Municipal de Circulación. A parte do que nos observamos no día a día, nos están chegando queixas de veciños e veciñas acerca do uso que fan cos seus patinetes diferentes usuarios. Circulación por aceras, en rúas por sentido contrario, dous mozos circulando no mesmo patinete, ausencia de casco. En estes momentos somos conscientes e coñecedores da falta de medios que ten a nosa policía local e tamén a situación na que están traballando. Destacamos ausencias fin de semana, como é ahora neste caso un policía único en horario nocturno. A pregunta, cando se vai a proceder a facer cumplir dita ordenanza, xa que de nada sirve que aprobemos se ao final non se poñen os medios para levar a cabo. Moitas gracias. Alex, Concelleiro de Tráfico. Sí, dende a xefatura da Policía Local xa se elaborou un resumo da ordenanza para pasarlle a todas as xentes para que coñeceran sobre todo estas novidades, pero, bueno, evidentemente a Policía non ten 20.000 ollos, non pode estar en todas as rúas de Salceda e, desgraciadamente, tamén hai xente que aparca en dobre fila, tamén hai xente que aparca en zona azul, tamén hai xente que aparca nos vados, bueno, evidentemente non é omnipresente, por desgracia. O que digo é que outro día, indo para Charango, baixaron dous pola acera que me tiven que apartar. Despois, se pasa calquer accidente, calquera desgracia, entonces nos lamentamos. Eu que transmito. E coincido plenamente contigo. Non teño nada que objetar. Máis preguntas? Sí. Ben, dentro do ano 2018 hai un convenio asinado dentro do Concello con SEAGA, AFEGAN e a Consellería. Queremos saber o motivo do porqué non se suscitou dende ese ano a execución da limpeza das franxas subsidiarias da que debatemos antes. Eso se empezou a solicitar no ano 23. E tamén, na mesma pregunta, por
por que non se solicitou este ano as árbores frondosas que gratuitamente se podían haber entregado aos propietarios para que plantasen en sustitución de árboles pirófilas. Hombre, non sei se queres contestar, Marcos. Eu o que sei é que dende 2023 o noso convenio está ao día. Isto é o que sei. Mais alá do 2023 non tiñamos a responsabilidade de medio ambiente. E tampouco... O que lle digo é que o convenio está en vigor. Marcos, queres dicir algunha cousa máis? Es que... Moi ben, señora alcaldesa. Vostede é alcaldesa dentro do ano 19 ao ano 22, recordoxe. Por lo tanto, unha vez máis que la retratada de incumplimento da súa obligación. Outra pregunta, señora alcaldesa. Están as parcelas fincas dos núcleos rurales e urbanas delimitadas no Plan Municipal de Prevención de Incendios, sí ou non? Eu non teño unha boliña máxica. O que sí sei é que temos plan de prevención de incendios, cousa que moitos concellos non teñen. Salceda sí que o ten. Iso podo consultar e respondo yo no vindeiro pleno ou por escrito sin problema. Non me sei o plan de o plan de memoria. Ti sábelo, Marcos? Pois contéstalle ti. Pon o micro. Sei que están delimitadas porque é un traballo que fixo a Xunta, como nos explicou hoxe o xefe de distrito. Sí, señor, están delimitadas, pero que iso dice os decretos que firma a señora alcaldesa. O último, 22 de agosto deste ano, de fai 6 días. Dice claramente, pero un decreto que firma a alcaldesa. A pregunta é a que lle fixen e que vostedes contestaron e recoñecen que sí que están delimitados, como está delimitado nese plan que aprobamos neste pleno. E iso ven a dicir e a contradicir o que vostedes defendían fai horas atrás, dicindo que vostede mesmo, que a ordenanza que acabamos de aprobar lle vai a posibilitar, ahora sí, actuar nesas parcelas porque antes non estaban delimitadas. Falso. Insiste. Non ten nada que ver, son dos cousas diferentes. Unha cousa é as faixas de xestión, as faixas secundarias, que é o que rodean aos núcleos rurales, e outra cousa é unha ordenancia que vai a xestionar a xestión da biomasa en núcleo rural e solo urbano. Son dúas cousas diferentes, moi diferentes. Hombre, eu creo que nisto algo de coñecemento Marcos sí que ten, básicamente pola súa formación. As contradicións no día de hoxe quedaron claras, señores membros do goberno, clarísimas, en decretos que firma a señora alcaldesa. Sigue insistindo, cando alguén insiste moito. Por favor, preguntas? Sí, Santi. Pregunta? Partido Socialista? Vamos a ver. En canto ás escolas unitarias das parroquias, pechou a de Soutelo, se non me engano, ano pasado, pechou unha de Par de Rubias hai tempo. Cal é a situación das restantes? Mantéñense? Hai perigo de que peche algunha? Selene, sí. Ben, o caso de Par de Rubias é un caso singular porque, bueno, tiña dúas unitarias, unha parroquia, a pesar de que das parroquias máis grandes, iso era unha ultra fortuna que tiñamos e agora pechou unha, pero, bueno, loitando para que a que queda se manteña. É certo que o ensino no rural falaba antes Loli, pois cando se falaba tamén do cuidado dos montes é difícil, a falta de servicios de aula madruga, de comedor, somos conscientes de que dificulta a conciliación para as familias. A situación é complicada, hai que ser honestos, o mantemento, as melloras nas unitarias por parte do Concello estánse facendo con todo o que podemos. Este ano, por exemplo, se repararon todos aqueles elementos de xogo dos patios e se incorporaron 3 elementos máis, en Budiño, en Picoña, en Fontán, en Par de Rubias, pero eu creo que tamén temos que ser todos e todas críticos. É moi difícil que, bueno, pois garantir que ao largo dos anos non se vayan a pechar as escolas do rural. É duro tamén porque eu creo firmemente que o modelo de ensino no rural é o mellor. Vai por tempadas, hai tempadas que pois escolas de parroquias como neste caso pois ao mellor a de Barreiro, a de San Xurxo, pois contan con un número moi bo de nenos e con un número de nenos que teñen traxectoria, non? Que non están a piques de cumplir os 6 anos e de finalizar a súa etapa. Hai outras parroquias pois que non, pode ser o exemplo de Budiño, o exemplo de Par de Rubias. Eu animo
e as familias a que aposten polo modelo de ensino no rural. Creo que é fundamental que os nenos pequenos e nenas aprendan dos maiores, creo que é fundamental que os maiores se sintan na responsabilidade de apoiar aos pequenos. Son consciente da miña responsabilidade como concelleira, non só no mantemento das instalacións, senón tamén na posible creación de servicios que faciliten que as nais e pais que queiran matricular os seus fillos nestas escolas poidan, porque moitos queren, pero non poden conciliar, pero creo que aquí tamén hai que exixirlle moito a Consellería. Con estes, se queren apostar polo rural, teñen que ofrecer servicios, senón é imposible. Non podemos culpar a administración local de todo, nin podemos culpar as familias de todo. Creo que aquí, neste caso, pois a Xunta tamén ten que dar un paso ao fronte e facer outro tipo de apostas, sendo consciente da responsabilidade que como concelleira teño e na que teño que seguir traballando. Creo que polas risas o señor Santiago non está de acordo. Non sei que ten de ilóxico que a administración local ten responsabilidade, as familias teñen responsabilidade e a Xunta de Galicia ten responsabilidade. Creo que a vostede gustaríalle quitarlle a da Xunta de Galicia, pero non tena. Tena porque os elixiron e están aí. Entón, témola todos e cada un ten que asumir a súa. E eu asumo a miña. E agora estou contestando a Xurxo, creo que quen mostrou esta preocupación. Vostede mostra outras, como que non somos serios utilizando as redes sociais. Debe ser máis serio dicirlle á alcaldesa nunha sesión plenaria que a sonrisa nesta ocasión non lle queda ben. Iso seguro que é máis serio. Partido Socialista, máis preguntas? Si, hai máis. En todo caso... É outra preguntiña máis. Ahora non dixo. Vamos a ver, o ano pasado... Non, contéstalle se queres e se igual despois. Xurxo, é a túa quenda. Vamos a ver, o ano pasado, ao final de curso, afundiuse o chando comedor escolar. A información que temos é que adiantou os cartos o colexio e que a Consellería quedou de facer unha obra en compensación. Sabemos algo diso? Seguimos esperando, igual que seguimos esperando a que se arranxen o problema das altas temperaturas do CRA, seguimos esperando a que os nenos e nenas do CEP Altamira os días de chuvia poidan sair ao patio porque non teñen un patio coberto, seguimos esperando a que a mitade dos nenos da sede do CRA poidan sair ao patio nos días de chuvia porque no patio coberto que hai non entran todos, seguimos esperando a maior dotación de VCs para o comedor escolar que provoca problemas de neurese con nenos que aínda non teñen totalmente adquirido o control de esfínteres e que non aguantan a espera para os baños porque hai 2 baños en cada instancia. Seguimos esperando que eses contenedores provisionais desaparezan, seguimos esperando moitas cousas. Agardo que o compromiso da Xunta coa educación de Salceda demostrado, por exemplo, no IES Pedras Rubias, e o cal lle agradecemos, se dé tamén na educación infantil e na educación primaria. Mentras tanto, sí, efectivamente, o Concello máis a dirección dos centros asumen esa responsabilidade conxuntamente cas AMPAs. Unha pregunta máis, agora cambiamos de concellería. Xa que xa que se falou do tema da prevención de incendios e tal, como vai o tema do mapeo de bocas de auga nas parroquias? Sí, o que se falara de facer un mapa onde auga, Nos o que fixemos foi un mapeo, eso sí, agora en colación co tema dos incendios, un mapeo de todas as balsas de auga de todas as parroquias, as que nós temos en coñecemento, e é certo que, bueno, pois temos algunhas reunións con algunhas asociacións de veciños que nos están indicando de outras balsas que hai, que nos non as temos recollida. De feito, temos o mapa que me parece que o publicamos nas redes sociais, que sirven tamén para este tipo de cousas. O sea, facemos, creo que, bo uso das nosas redes sociais. Bueno, nos, por suposto, dende aquí animamos a todas as asociacións de veciños a que, bueno, se hai algunha outra infraestructura, sexan bocas de rego ou outras balsas que a mellor nos descoñezamos ou que nos ten nese mapa, pois que nos la fagan saber e ampliaremos este mapeo, por suposto. Creo que é unha ferramenta bastante útil. De feito, hoxe na reunión que temos co xefe de distrito lle indicamos que tiñamos esta ferramenta, este mapa, e, bueno, pues quedaron sorprendidos e incluso dixeron que se o podíamos facilitar, que eles tamén lle poderían facilitar moito a súa labor e que se poderían complementar o mapa que teñen eles co noso.
Por último, nada, falase do plan de limpeza de estradas, en que situación está iso? Esta é unha pregunta un pouco xenérica. En que parroquias se está facendo, que queda pendiente? Nos, como dixo, como adiantou a alcaldesa, pois hai, dentro do plan anual de desbroces, hai dúas pasadas polas parroquias, dúas pasadas que unha son polas estradas de titularidade municipal, e logo tamén atendemos coa brigada, digamos, máis de intervención rápida, aqueles outras propiedades municipais como poden ser resalidos, parques, aparcadoiros, ou aquelas zonas que, bueno, que hai máis concurrencia de xente e necesitan un maior mantemento. Neste momento están realizando os desbroces das unitarias, porque comeza o cole, ten que estar todo pois ben preparado e ben limpo, e cando acaben rematar, o sea, continuarán o plan anual de desbroces, que, se non me equivoco, creo que o deixaron en Entenza e continuarán en Entenza. Máis preguntas? PNA? Cando se vai dar cumprimento a dous acordos plenarios, o das prazas de rotación intensiva e as prazas para mobilidade reducida na contorno do Parque da Gándara? Pintura, polo tanto, Ales, xa comezaron os traballos. Nas vindeiras semanas, en canto, bueno, máis ir facendo os traballos pouco a pouco. Pero, bueno, como poden observarse, comenzaron os traballos. Comezaron no cruce de Rosalía con Rafael Tilbe, nese cambio de dirección, máis toda a parte de Rosalía de Castro. Según é certo que a empresa non podía darlle continuidade aos traballos e retomará esa tarefa en breve. Desde cando nos analizan as augas das fontes das parroquias que non dependen de traídas? Marcos. A análise das fontes das augas faise periódicamente. É certo que este ano non fixemos unha analítica completa de todas as fontes, pero si estamos facendo analíticas naquelas fontes na que hai maior consumo de auga e que as propias asociacións ou comunidades non lo piden, va? Como, por exemplo, a Carballera da Laxe, que había un problema de contaminación nesa fonte e fixemos unhas analíticas e agora tamén nos pediron dende a Picoña e, bueno, é certo que calquera veciño ou asociación que nos queiran facer chegar algunhas fontes que necesiten saber se son potables ou non, porque tamén é certo que, e sempre o debatimos, non? Que fagas unha analítica nun momento dado non quere decir que a semana seguinte pois, a agua vai a estar contaminada ou non. O sea, por eso que se desconfía de que pode haber alguna contaminación se estamos facendo esas analíticas, pero, bueno, se pode facer unha analítica completa. Penso que sí, pero temos aí ese tema, non? De que, bueno, non é definitivo. Non se pode decir que a agua sea potable porque nunha analítica fai 3 meses dera positivo. O sea, era apte para o consumo, va. Non, o que se refire, Marcos, si é así, hai que facer certa pedagogía. O sea, analizar unha fonte non dá garantía sanitaria. Ti analizas a fonte, hoxe está ben e mañá está mal. Pasou unos ca do Coto e a da Laxe, que o ano anterior estaba ben, analízala e dá mal. E o día seguinte pode estar ben outra vez e pode estar mal. O sea, garantía sanitaria que collela con pinzas, A facer un análise non che dá garantía sanitaria, por iso se está actuando de maneira puntual. Cando detectan que hai algún problema ca auga, nos chaman e se analizan efectivamente. No, claro, efectivamente, no, pero hai que ser claros e tamén facer pedagogía, non é facer analíticas para quedar ben, hai que ter en conta que se fan tampouco garantiza absolutamente nada. Pois se non hai máis preguntas, imos pechar esta... Queres ter a palabra? Por favor. Veña, Selene, para aclarar o da... No, o de Salustiano, non entendín moi ben ao que se refería ao uso das redes sociais para o comercio, pero como a pregunta foi ambigua, a miña resposta vai ser un pouco ambigua porque insisto en que non o entendín ben, pero creo que é un tema moi polémico e que pode xurdir moito debate e o feito que xera moito debate interno hasta entre os propios concelleiros. Dámoslle bastantes voltas porque
Afortunadamente, unha das riquezas que ten Salceda é o seu comercio local. Son casi, se non son 80, son máis de 80 os locais asociados, por exemplo, á Asociación de Acisa, non? E hai outros moitos que non están asociados, a Asociación de Comerciantes da Taberna Nova. É unha sorte nos tempos que corren, coa venta online que hai, con esas grandes casas comerciais. Moitas veces, cando queremos promocionar o comercio local, entramos nun debate de como facemos, se o personificamos, se non o personificamos, se a quen sacamos, se non o sacamos, se nos ceñimos a apoiar as campañas comerciais que fan as propias asociacións ou se tomamos nós a propia iniciativa en crear esas campañas. Non queremos moitas veces facelo por medo a que lle pareza mal a quen non aparece, pero outras veces tamén nos dá pena de que non se lle dé a visibilidade que deberían ter e o mérito que ten o pequeno comercio por medo a non saber esperar. Desde que vostede fixo esa pregunta, Rogo, non sei moi ben o que foi, ocorríronseme diferentes publicacións que eu creo que promoven o comercio local do noso concello. A campaña do Rasque Gaña, nese vídeo saíron sobre 6 locais diferentes. A campaña do Pincho Fol, que se anunciará agora, na que sairán 16 locais. Un vídeo que se fixo o Día da Muller Rural, onde saliu un local de carnicería. O programa Salceda en Forma, que se anunciará o luns con 4 gimnasios da vila, con vídeos individuais de cada un deles. Compartiuse unha noticia que saliu nunha importante revista nacional dun local de repostería deste concello. Campañas xerais que se foron facendo pouco a pouco, que eu recordo 3 publicacións onde saiu directamente unha tenda de roupa, unha mercería, un centro de estética e un comercio de repostería, con nombre e claramente visible o espacio. O concurso de escaparates, onde salen mencionados todos os locais. Unha campaña que fixemos para promocionar os centros de fisioterapia. Faltan moitos, claro que sí. Hai moitos establecementos que merecen salir aí, que as súas propietarias ou propietarios merecen que se lles poña cara, que sala o seu nombre, pero pouco a pouco. Eu levo 2 anos. Pouco a pouco. Me encantaría que todos os establecementos comerciais puderan sair. Un comercio sano, que a xente do local aposte por un produto de proximidade. Recalcar que o comercio de Salceda é un comercio profesional, de calidade. Si dá un pouco de pena cando salen uns e non salen outros, pero, por favor, confiade. Queremos que salan todos. E tamén promocionar uns está promocionando o comercio en xeral. Ti podes consumir ou non nese local, pero é importante que a cidadanía sexa consciente da riqueza e da profesionalidade que hai en Salceda. A xente de Salceda traballa e traballa ben. E eu creo que esta corporación ten que estar sumamente orgullosa e apostar por darlle a publicidade que se merecen, que non lle damos toda a que se merecen, pero estamos traballando nelo. Non sei se respondo, porque tampouco entendín. Espero que ao salir daqui o mellor mo poida explicar mellor e poida entendelo. Eu creo que é fácil de entender. Resposta dada. Agora sí, imos levantar a sesión, animarvos, queda un mes de setembro intenso, algunhas das actividades recordaba Selene, e un outono tamén intenso en canto a actividades. A primeira delas, a Festa dos Callos, a que vos convido a todos e a todas. Será este 7 de setembro, o domingo, todos na Praza do Concello, a degustar o noso plato máis popular, pero que despois chega o Pincho Fol, o Salceda en Forma, o Caselas Comedia, que non quere divertirse ou pasalo ben en Salceda, non ten excusa. Disfrutade de Salceda, do seu comercio e da súa hostelería, aínda que non estean todos os que están son vos.